Bueno, pois moi boa tarde. Tócanos a hora da soneca, así que agardamos que sexa isto animado e así un pouco dinámico, no? Para que non nos pegue un pouco o sono. Aparte, estou acompañada por 3 persoas, pero se pechamos os ollos imos recoñecer moitísimas máis. Moitas persoas intérpretes, non, de carne e oso, pero tamén personaxes que nos teñen construído os imaginarios, non, da nosa cultura popular neste tempo de medios públicos en galego. Empezamos pola dereita con Charo Pena. Charo Pena e da Estrada é unha das voces fundamentais, non, da dobraxe en galego. Eu cando lle diga aos meus sobrinhos que estuven con Misae no Ara esta tarde, aínda van levar un alegrón. É actriz e directora de dobraxe e leva participando desde os primeiros anos da TVG na construción deste sector profesional, pois que era inexistente ata ese momento. Ponlle voz e púxolle voz a centos de personaxes. Pensamos nela como a voz de actrices como Glenn Close, como Meryl Streep ou Emma Thompson, entre moitas outras, e ademais de Misae Noara, por suposto. Temos tamén despois ao seu carón aquí a Miguel Pernas de Viveiro, actor de teatro, audiovisual e tamén outra desas voces pioneiras da dobraxe en galego, non? Miguel Pernas é un home a quen os taxistas o recoñecen Sí. como Magnum. Ah, Un destes personaxes tamén fundamentais na creación de imaginarios, na creación dunha cultura pop en galego. Ten unha traxectoria ligada pois, ao teatro, ao Centro Dramático Galego e tamén ao teatro independente. E igual que Charo, igual que direi o mesmo de Luís, pois son estas persoas que nos axudaron a sentar o que hoxe é a dobraxe en galego. E aquí tamén, a miña esquerda está Luís Iglesia Besteiro, recén chegado da feira do Ferro, de Río Torto, que tivo onte o pregón, e máis do teatro, non? Tamén onte tamén. de Ribadeo, Río Tortés, teatro, cinema, televisión, dobraxe, tamén cantante, bailarín. Quen foi o cabrón? Coñecémolo, non? Por esa voz de Harrison Ford, Robert De Niro, Paul Newman. Digo que estamos falando destes grandes clásicos da interpretación que nos chegaron na nosa lingua. Foi tamén a primeira voz das cuñas do Xabarín e é a voz da miña empresa cando chamo a centralita. É a voz da Universidade de Santiago. Que quedou un pouco pornográfica realmente. Está chamando a Universidade de Santiago de Compostela. É un pouco como as autopromos de Radio 3, que tamén teñen un pouco ese tono. Tamén. Sempre, eu digo, sempre teñen un pouco ese tono, pero digo que a voz, digo que ao final, cando escoitas a Luís, esta idea que non sabes se estás chamando algún departamento para pedir contas, non? E tamén é un dos modelos de pronuncia do dicionario da Real Academia Galega. Digo que cando... Traballo divertido. 56. 1000 por hora. Facíamos 1000 palabras por hora. 1000 palabras por hora, carai. Carai. Bueno, claro. Habrá de todo. Se non botalle a culpa a Regueira. Digo que claro, que por exemplo, a voz da empresa, esta voz sí que asocias a Centraliña, aparte que leva moitísimos anos Sí. en uso, vaya. Eu daralles outra opción, pero colleron esa. Bueno. Pois vamos a empezar así con unhas roldas de preguntas e vamos a empezar, pois, polo principio. Entón, un pouco, para que empecedes, podemos seguir esta orden de presentación, pero tamén vos podedes interromper, contar algunha cousiña máis polo camiño, para que, se vos parece, para que un pouco contedes como foi ese primeiro contacto co mundo da dobraxe, de onde viñades cada quen de vos,
E quen foi quen vos abriu a porta a este novo ámbito? Empezamos contigo. Hola, boas tardes, para os que non me coñezades, eu son Misae. Seguro que algúns dos que estades aquí sí que recoñeceredes o de Xinosuke. Claro, porque xa os criastes con el, non? Pois eu empecé nisto por casualidade absoluta. De onde viña? Viña da casa e ao día seguinte tiña un exame, o último exame da carreira, e vin alguén da miña familia, vi un anuncio onde pedían dobradores e eu non sabía o que era un dobrador. Pero que no viu, se o sabía, e como eu estivera en grupos de teatro afeccionado e tal, pois comentou-me, mira, tal, veña, vamos palo. Como levaba moito cacho esperando, ia marchar xa, pero nesto chamaronme, había ali, non sei, centos de persoas. Teño que dicir que recordo aquilo porque foi a única vez onde nun casting para escoller voces, para facer un curso onde se iban eliminando persoas, nese casting había lingüistas, que daquela non se chamaba lingüistas, senón profesores de galego. Foi no único en Galicia no que houve lingüistas. Claro, eu daquela non, porque non me preguntaba esas cousas, pero despois co tempo sí que me preguntei por qué. E claro, tiña unha razón lóxica de ser, porque os que o fixeron eran vascos. Se foran galegos, posiblemente non habería lingüistas, nen habería profesores de galego, pero eran vascos. Viñan da súa terra, onde xa se lle daba unha importancia fundamental ao tema do idioma, na súa imaginación pensaron que aquí era igual. Entonces, pois, tamén chamaron xente e tal. E recordo de preguntarme cousas en galego, que contara, que tal, e logo poñerme diante dunha pantalla con un cachiño da escrava Isaura, os que tedes máis anos vos sona, que dixera ali varias cousas, bueno, eu dixenas, en boca non ia nada, eu xa dixen, bueno, vamos marchar para casa, que mañá hai un exame. Só tiña esquecido cando me chamaron para participar niso. Iso sí que xa foi a abrirse a outro mundo, porque a xente que nos veu aprender a nós eran xente de Madrid, de Barcelona, mesmo do País Vasco, algúns con moitísima experiencia, e sabían moito. Ter unha persoa que che aprenda os fundamentos da profesión e que ela saiba, iso é impagable. Tampouco o aprecias naquel momento, porque non tes máis coñecementos, pero despois ao cabo do tempo, sí, aprendernos cousas moi bonitas. E despois empecé a traballar nunha empresa que era dos vascos, de feito chamábanlle os vascos. A empresa chamábase de outra maneira, pero tal. Estivemos ali ata que pechou. Cando pechou, cada un dos que estábamos ali traballando tomamos camiños diferentes, uns seguiron dobrando e outros non. Eu tive a sorte de seguir ata hoxe, que hoxe xa traballo moito menos, xa podo, dada a miña idade, xa facer as cousas que me gustan e que me apetecen e tal, pero a pesar dos malos tempos, que, bueno, igual aquí os compañeiros vos falan deles, ou non, porque os malos tempos igual é mellor esquecelos, e houve tempos moi malos e de moita pelexa, de moita loita, de moita fenda dentro da profesión. Como di Lola Herrera no seu libro Me quedo con lo bueno, eu tamén quedo co bo. Grazas a esta profesión tiven iso, unha profesión, un xeito de ter un traballo que era apaixoante e que cada día é diferente do anterior, é diferente do seguinte, mesmo facendo a mesma serie, é dicir, mesmo facendo Magnum ou Dallas ou tal, cada día é distinto. É que me aportou moitísimas cousas. Só vou mencionar unha, porque me parece das máis bonitas e das que casi ninguén se acorda. Agora que hai tanta manía de establecer os cupos de idade para a xente, estes móvense aquí hasta os 30 anos, aquí hasta os 47, ali a tal, a partir dos 80 xa nada, que se consideran premortos, é dicir, que xa tal. Para min foi unha das cousas mellores compartir o meu traballo con xente que tiña dende os 18 anos ata os 68 anos. Iso foi do que máis contenta me sinto.
Miguel. Pois corría o ano 80, non sei se é 82 ou 83, seguro que o Xío sabe que é un estudioso. É a memoria. É a É a memoria. memoria. É a memoria A memoria externa. da dobraxe. Bueno, era o ano 82 ou 83, bueno. Resulta... Que dixe? Que non nacera. Pero xa estaba collendo notas. E resulta que na Coruña, pois os ambientes así de ambiente de teatro e locutores de radio, locutoras de radio, digamos que, aínda que parece unha cidade grande, prácticamente pois, é unha cidade pequena con eses puntos de reunión onde coincides con toda unha determinada xente, non? Entón, correuse a voz de que dous dobradores que eran da Coruña, pero traballaban en Madrid desde había moitos anos, Juan Rodríguez Guisán e María Romero, ocorreuse a idea de facer un curso de dobraxe na Coruña, pero non pensando para nada que iba a haber unha televisión de Galicia ni nada. En principio era un curso de dobraxe para dobrar vídeos destes de videoclub, pois de clase B ou C, non sei, aquilo era. Bueno, e tal, unha empresa de publicidade ali de Coruña organizou o tal curso e os primeiros que acudimos ali, pois xa, como dixen antes, era xente de teatro, o sea, daquela era profesional, era de teatro profesional, de teatro amador, e tamén xente da radio, é dicir, xente que en principio tiña un manexo de voz e unha, non? Sabía utilizar o micrófono, non? E ali fixemos o curso. E tamén teño que dicir como Charo que era curioso porque era interxeracional, é dicir, que eu era dos máis novos daquela, claro, e había xente locutoras que xa estaban case a punto de xubilarse, non? E con esa xente, pois logo coincidimos durante moitos anos, hasta que, claro, a lei de vida, pois moitos foron morrendo e tal, non? E logo incorporáronse xa a profesión, pero máis adiante, máis xente por todos lados, non? E así empezamos, había tamén uns emprendedores, uns empresarios que tiñan unha, un deles tiña unha tenda de electrodomésticos e entonces decidiu abrir un estudio estaba conchavado con este Juan Guisán, para mí que tiña, sempre estiveron conchavados, e empezouse a dobrar ali en castellano, en castellanito, apretando el culito, que se dice, para que non se te note el acento, e empezamos a dobrar unos vídeos horrorosos, que eu non sei, recordo que o primeiro chamábase Las Vacantes, e aquelo era terrible, non era porno, a pornografía fíxose máis tarde, que tamén se fixo, e eses foron os comezos, e desde entón, pois, ata hoxe, non? Logo, claro, o salto cuantitativo foi a chegada a Radio Televisión Galega, claro, concretamente a televisión, non? Que empezamos a dobrar no ano 85 para a televisión, as primeiras series, Esclava Isaura, Magnum, Dallas, e desde entón, así, con temporadas mellores ou peores, pois ata hoxe. Nada, pouco teño que contar. Eu tiña un profesor de galego que se chamaba Manel Matalobos. Díxome, mira, tío, de banqueiro non, métete titiriteiro. Metime titiriteiro, fumo unhas probas a Santiago, chamei a Beni, que non se acordará. Chamei e dixen, oi, mira isto onde se fará, fais en Santiago. Fun aos Vascos, efectivamente, que por certo era a única empresa de todas que tiña o nome en galego, Imaxe Galega. As outras eran sonorizaciones del noroeste e cosas deste estilo. O sea, xa apuntaba un pouco tamén a cousa, non? Pero sí me gustaría, por empezar a meterse un pouco en fariña, cando empezamos, fariña, cando empezamos, que ríose, non sei por qué, que digo que cando empezamos, como ben dicía Charo, os nosos mestres eran xente de fora. Eu, por exemplo, tive a inmensa fortuna de como o mestre foi Daniel Dicenta, que era un maravilloso actor e foi un maravilloso mestre, pero ensinábanos o oficio tal e como eles o aprenderan. Entón, aquí non había ningún referente, quero dicir. O teatro profesional, primeiro grupo, Troula debía ser do 79, logo Atlántico, Noroeste, ano 84, non había un sitio onde mirarse, non? Entón empezamos a facelo como puidemos, con todas as nosas limitacións,
tamén cos nosos prexuizos. E por riba intentábamos emular un modelo de dobraxe que era que víamos, non? Entón dobrábamos todos mal. É dicir, dobrábamos mal porque, porque sei, hai moito tempo que chegaches, éramos superfinos, non? Anos despois, como 4 ou 5 anos despois, empezaron a chegar informes da TVG e dicen, non, mira que isto era en galego, amigo, non? Entón aí foi, que despois seguramente falaremos disto, que houve un proceso que a mañá entendeuse mal porque eu non estaba criticando o propio proceso de corrección, pareceme imprescindible. E esa época, na que ademais houve un momento que había lingüistas en cada sala, é dicir, traballábamos 13 horas diarias en galego cun lingüista. O que lle levou a dicir a xente como Regueira que éramos a elite do galego. Ademais, íanos o soldo niso. O que non sabía tiña que aprender, non? Entón eu creo que aprendemos, puxámonos as baterías rápido e ben. Efectivamente, eu creo que fomos, sen ningunha dúbida, un referente, que aprendemos a facer realmente ben. Pero, cando empezamos, éramos torpes, técnicamente máis torpes nas cuestións idiomáticas, non? Ata que che amosan o carreiro, non? Mira, o camiño por aquí, ai, amigo, entón é outra cousa. Tamén é certo que aqueles que éramos galegofalantes tiñámoslo moito máis doado, todo era máis próximo. Recordaba esta mañá unha anécdota de meu pai, que eu acordome cando meu pai empezou a ver dobraxe na galega, e dicía, a min iso de que os vaqueiros falen en galego, dicía, pero papá, ti és de Prevesos, Castro do Rei, dunha familia de labregos con vacas na casa. Dixo, xa, pero non, os vaqueiros. Anos máis tarde, chego un día a casa, xe pasaran 30 anos ou así, e atopo vendo Walker Ranger de Texas, eu dobraba a Nick Nolte, que morreu, xa está mellor. Xa está mellor, xa non. Nolte non. Pero estaba enganchadísimo de Walker. Chuck Norris. Chuck Norris, sí. E digolle, papá, estás vendo esa serie? Dixo, sí, estou enganchadísimo. Ele dixo, pero son vaqueiros. Dixo, a ver, levan pucho, pero vaqueiros non son. Porque o brazo a torcer non ia dar meu pai, sabes? Entón, si houve un proceso no que eu creo que se nos ten que hinchar o peito, porque houve un proceso onde conseguimos facer iso dunha maneira que a xente asumiu. Unha idea máis, non me enrollo, porque o largo me non teño freno. Esta mañá falaba, creo que Antón Dobao, quedeime con aquilo da idea de que de alguna maneira os medios de comunicación, a televisión especialmente, é un espello, non? É un espello que eu creo que utiliza todas as formas, a forma, deforma, reforma, conforma. Non sempre devolve a imaxe do que é a sociedade real. Ás veces devolve unha imaxe moito mellor, o que tamén consigue conformar unha sociedade que este orgullosa do que está escoitando. E eu creo que nós tivemos un papel moi relevante en todo iso e conseguimos que durante xeracións, a xeración Xabarín, nós tivemos aí unha parte importante, non? Que vira con orgullo e que estivera de moda falar galego, algo que se foi perdendo. Creo que nós fomos actores activos nesa historia. Anos despois, eu acórdome que facendo Matalobos houve moita xente nova que se volveu a enganchar a galega. E digo volveuse a enganchar porque vían algo despois de anos que tamén lles gustaba. Entón a xente desexaba que houvese algo na TVG que lles gustase. Pero, por desgraza, nese intervalo, e despois estamos atravesando un longo deserto que parece o de Sirat. Isto non ten fin, e escoitas un bum bum de vez en cando que che marea a cabeza, non? En fin, para ir arrancando e despois falamos do que queirades. Estou pensando naquel dos proxectos, non, cunqueirianos de escribir unha novela do Far West en Galicia na que os vaqueiros falasen en castelán e os indios falasen en galego. Digo que mellor, pois tamén a dobraxe podía chegar un pouco a este tipo de pactos ficcionais ou consensos. Hai unha novela de vaqueiros de Isidro Novo, na que Lugo se chama Hollywood, como o seu propio nombre indica, non? O dos zapatos vermellos. Sí, por unha presa de machacantes, chamase a novela de Isidro Novo. O tema dos xéneros, non? É unha pregunta que teño para máis adiante. A min interésame agora neste proceso, por exemplo, falabas ti agora, apuntabas o tema, por exemplo, da entoación, de como se vai facendo este proceso, non? Como foi, quen decíades que houve un momento que desde que houve Televisión de Galicia chegaban vos eses informes nos que podíades saber, pois estamos facendo unha entoación que é un remedo do castelán. Como se vai facendo iso cando non tes
referentes máis que en linguas alóctonas. Fora, como vas facendo aquí, como vas tomando consensos, como vas aceptando e adoptando pois estas ideas e incorporándoas ao teu facer diario, porque non tiñades, pois eso, nin libros de estilo, nin había... Estaba todo por construir naquel momento. Como fostes facendo? Troupeleando, porque verdadeiramente era complicado. Eu tiña aquí unha cosa de hai anos escrita, pero valería para isto, non? Porque di que a dobraxe en galego era rudimentaria, pobre, era unha rudimentaria, pobre e ben intencionada imitación, sen parámetros en que medir os diferentes aspectos. A calidade lingüística dependía do nivel idiomático do actor ou actriz que dobrase, xa que apenas había control especializado sobre o traballo. E a calidade interpretativa, mala en xeral, estaba acompañada as máis das veces por unha escasamente conseguida calidade técnica. Desolador. Quero dicir, os primeiros tempos eran así. E o certo é que pasábanlle cousas, pasábannos cousas raras. Por exemplo, eu, claro, daquela éramos todos moi noviños, vai aló, 40 anos, non? Eu nunca, non, iba a dicir nunca, pero non, porque si, en algún momento xa precavera que había xente en Galicia que falaba un galego distinto. Eu a primeira vez que lle escoitei a unha persoa dicir nosoutros, pensei que falaba mal. Pensei, mira, este di nosoutros como en castelán, casi. Por sorte calei a boca e non dixen nada. Non sabía que había diferentes formas de falar o galego dependendo de onde estiveras. Tampouco nunca me puxera a pensalo, se vos digo a verdade. Non era algo que estivese no día a día de ninguén, o idioma. Non estaba, non? Entón, cando nós empezamos, foi cando empezamos a facer tamén preguntas e preguntas e preguntas. E acordaránse os meus compañeros de e logo en Muros como se di tal? E como decides cual? Pero entonces vos decides, eu dicíalle a Luís, por exemplo, pero como que ollo? Ollo non, ollo. Cando has pechado. Exactamente. Dicía, ullo, e dicía el, ullo, non, ullo non, ollo. Claro, falábamos moitísimo diso, pero non había xente, había moi pouca xente especializada, estaban empezando. E foi tamén moi bonito darse de conta de como eles mesmos tiñan moitísimas dúbidas, non había norma daquela establecida ao respecto de que utilizar. Eu recordo cando fixemos Foise co vento, a versión da televisión española en Galicia, que debeu ser no ano 70 e... Empezamos no 85, non? Pois sería no 86, entón. 86 pudo ser. E recordo está aí o Xío, por Dios, o Xío, en que ano foi. Quizá non nacera. Recordo perfectamente que no guión había unha palabra cando Escarlata lle di a el o das mans, que ten mans non sei que, e lle di, porque de currar, de traballar ali co sacho, e que lle di el, estas non son as mans dunha señorita, son mans de, e a cousa era campesiña, camponesa, labrega. E recordo eu estar na sala coa directora, que era Dorotea Bárcena, ou Bárcenas. Bárcenas e Guto. Vale. De estar ali comentando, non, pero que camponesa só se diría na zona de Pupurlú, pero que claro, la brega non expresa exactamente. Era un prazer velos discutir, porque era xente que sabía máis que ti e que estaban decidindo sobre algo que ias dicir ti, non? Que ao final dixerelles, a ver, veña, acordade algo que aquí hai que tirar para diante. Creo que dixemos campesiña, ao final, na primeira versión. E na segunda é posible que dixéramos labrega. É dicir, todo nacía, todo o mundo quería aportar. O que eu non son aínda capaz moi ben de entender é por que nas primeiras dobraxes dicíamos iso que di Luís de pero vostede vai vir a conto de que? Quero dicir, o orixinal era inglés ou era chino ou era tal, pero non era español. A única explicación é
que estábamos tendo un referente claramente español. Custou sacar iso de enriba, mesmo falando galego e sendo galego falante, custa. E se hoxe lle vas facer unha proba a alguén que ves que fala o galego e que tal, e se pon a facer un tei, unhas frases, é moi posible que lle vai ao referente por riba do que el quere facer. E aquí hai xente que dobra, e sabedes que a veces é complicado sacar unha reinterpretación autóctona, túa. Dicir, pois, por que vou dicir víchelo? Se te terei que dicir víchelo, ou de 40 maneiras, pero non, por que vou facer iso? E iso é porque somos unha colonia, non ten outra explicación. Totalmente. Pois, situádevos, claro, nos anos no ano 85, que comezamos a dobraxe en galego, situádevos na Coruña de Paco Vázquez. E eses estudios que tiñan nombres moi esotéricos, como sincronización, como era? No, sonorizaciones del noroeste, non sei que. Bueno, o caso é que estes que viñan de Madrid, porque claro, xa estaban, fixeron a carreira en Madrid e vamos, aquelo do acento galego e a prosodia galego sonáballes máis que a galego a chino, non? Entón, eles mesmos, para curarse en saúde, nos primeiros tempos que se dobrou, inventaron un término que era curioso, que era galego neutro. O galego neutro quedaban tan panchos, non? Entón, claro, a xente da radio fala dunha maneira determinada e daquela a pouco se falaba na radio aínda en galego, aínda, non? Pouco se falaba. Entón, con eso do galego neutro, pois, tiramos pa diante, fixéronse as seleccións dos protagonistas das primeiras series, estaba para botar a andar a televisión, veu que non sei como se chama, pero eu recordaba o de los chiripitifláuticos, el Capitán Tan. Non era o Capitán Tan, Sí, pero esta xente é moi nova. Esta xente é moi nova, non? Non, da española. Cando se montou a galega, para a programación e todo, veu xente que viña... Valentín, había Valentín? Era un Valentín. Sí. Era Valentina. Pero Valentín era a señora, pero o actor que facía do Capitán Tan non se chamaba Valentín. Non sei, bueno, o Capitán Tan. O Capitán Tan tampouco, vamos, o tema da prosodia galega e tal, nada, non mirou nada, mirou que houbera unha conxunción entre actor e dobrador e, bueno, e a técnica e que te manexaras ben, non? Naqueles primeiros tempos, é dicir, importaba pouco na Coruña o tema do idioma. Mesmo non había un lingüista nalgún estudio que se encargaba de corrixir os textos, os guións de dobraxe antes de entrar en sala, pero logo non asomaba pola sala para nada. Se tiñas algunha dúbida como director ou como actor, tiñas que acudir a él, que estaba escribindo poemas no seu despacho, porque era un escritor, tamén non me acordo como se chamaba, tampouco, ata que se empezou a tomar en serio e claro, empezaron a vir os informes e entonces co gasto que supuña para os estudios e entonces tomaron a cousa máis en serio. Entonces sí, outros tempos que había, como decía Luís, un lingüista en sala e entonces non só para os temas gramaticais, sino tamén metíanse, bueno, non afondaban, pero o tema da prosodia e da entoación sí que se tocaba ás veces e podías discutir, podías falar con eles, quero vos dicir que eu coa xente da radio do galego neutro discutía moito, porque tamén era galego falante, pero vamos, non é un tema baladí, é un tema superimportante que as entoacións, a fonética, a prosodia, sexan do idioma no que estás dobrando, pero sonáballes tamén a chino, non? E entón, bueno, sí, o tempo ese despois de que sí que había lingüista en sala, recordo ahora os primeiros tempos da muller que é diputada agora no Parlamento de Galicia, Mercedes Queixas estivo de lingüista en sala. E así, bueno, non se me ocurre nada máis agora, xa se me ocurrirá máis cousas. Todos xeitos, preguntabas como facíamos. Nesa época en concreto, nos, claro, evidentemente dobramos por voz e por xesto. Perseguimos o xesto, non? Bueno, sabe que me dixeches que eso era para traducción.
Dixo, vente a un congreso, porque ti sabes moito de para traducción, non tiña ni idea do que era para traducción, porque eu explicaba moito a xestualidade, como se perseguía a xestualidade, e nos dobramos moito polos ollos, non? Que seguramente a comunicación máis directa e fina que hai entre dous seres humanos. Ti podes non entender o que outra persoa fala noutro idioma, pero miras os ollos e a intención enténdela, non? Entón, claro, a época esa na que había lingüista en sala, eran tempos máis lentos, ralentizaba un pouco o traballo, vías máis veces o take, vías máis, entón refinabas máis, e mirando os ollos xa che saían curvas de entoación que do normal non che saían, non? Logo había, estaba recordando hai un problema de base. Nos outros non somos distintos do resto de Galicia. Tamén tiñamos autoxenreira cando empezamos, non? Iso unha, logo, a min chocábame moito, por exemplo, en Coruña, que a xente tiña os idiomas mesturados. Cando falaba en castelán, falaba con un acento galego, cando falaba en galego, falaba con acento castelán. Sí, digo, en serio, non? Entón, acordame unha compañeira que estaba pelexando cunha curva dunha pregunta e non lle saía. E cando se desquiciou, dixo, pero entonces como se hacen as preguntas en gallego? É unha anécdota que di moito de como funciona por dentro o cerebro, non? Bueno, podemos, que son divertidas, eu acórdame, falando destas, todos aprendemos, todos, tamén os lingüistas aprenderon moito, os traductores, porque a traducción para a dobraxe, xa non sabe mellor que a ninguén, é a máis difícil seguramente de todas, porque non é gran o que se chama o autor que di que é a traducción completa ou total, porque non traduces únicamente as palabras, senón o significado profundo delas, non? Entón tamén eles tiveron que aprender a facer ese choio, porque non era traducir, era traducir para dobraxe. Tiñas que aquelar a medida das frases ás frases do orixinal e se enfatizaban nun punto, bueno, que vos vou contar se sodes traductores, se enfatizan nun punto determinado e iso non sabíamos facer. Viñamos ademais da dobraxe en castelán, que é unha dobraxe que eu teño criticado moito, sobre todo unha dobraxe dos anos 70, parece que estamos falando dos deuses da dobraxe, e se te pos a mirar en serio a dobraxe en castelán, cuidadiño, pasaron pola dictadura. As traducións son super limpiñas. Se din un taco grande, eles quitanlle o 40%, que non vai a ser, non? Veu o reino das grandes voces, que todos os... o neno de teta tiña que ter unha voz como a miña, non? Bos días, non? Mamá teta, non? Era unha cousa así. Independentemente de como fosen os timbres do orixinal, pasaban por riba dos timbres do orixinal. As voces estaban en primeiro plano, non respetaban os planos do orixinal, é dicir, se unha voz prácticamente era inaudible porque estaba nun segundo plano, eles poñían aquí. Entón, é unha escola determinada que ten as súas cousas moi boas, eles son técnicamente moi bons no axuste, pero tamén ten os seus defectos. E nós aprendemos desa dobraxe. Entón tamén tiña que ver con isto. A maneira que tivemos nos de aprender foi facer acentuacións finas. E se por riba tes autoxenreira, non che digo eu que che queda, non? Pero sí, houve unha época de mellora que eu creo que na que estamos todos de acordo que foi esa época na que podíamos pararnos máis e tirar do noso, que ao final non era tan difícil. Só había que tirar da corda, non? Estou a pensar ahora que falades, no, que a primeira vez que Charo aquí escoitou un Nosoutros foi nunha sala de dobraxe. Por exemplo, certas polémicas que hai de cando en vez, non, no ámbito anglosaxón, de que acentos se escollen para segundo que personaxes, non, nos filmes. Penso ahora máis recentemente nos Bridgerton, perdón pola referencia tan ultra pop petarda, pero se non meto algunha por sesión, isto non sería conveniente, cando están cuestionando que hai certos pactos ficcionais que se rachan e que se establecen novos, pero, por exemplo, todas as persoas do servizo teñen acentos ou do norte de Inglaterra ou de Escocia, Gales ou Irlanda. Sucede algo semellante, por exemplo, na contorna do Señor dos Anéis, que dobraxe nas que tedes participado, onde os ananos teñen todos acento escocés, por exemplo, e os hobbits fundamentalmente galés. Digo, no caso do galego, este tipo de circunstancias dialectais tivéronse en conta agora de produtos que veñen de outras linguas e que teñen, digo, porque, por exemplo, no mundo actoral anglosaxón, esta idea de saber adaptar acentos de outras sotaques de outros espazos é moi aprezado como cualidade interpretativa, en cambio, no ámbito castelán é casi anatema falar de
de adoptar sotaques de outras contornas. Que sucede nunha dobraxe, non? Cando supostamente vos din que hai que falar nun galego neutro, calquera cousa que sexa isa. Pois depende. Eu recordo, por exemplo, e non quero abrir aquí un melón de disputa, pero recordo fai moitos anos, cando se dobrou arriba a abaixo, que eu pedíalles facer aos traductores diferenciar a linguaxe do que era todo o servizo de diferenciala un pouco do que eran os señores da mansión. Non? E o traductor que o facía naquel momento deu-me un bo argumento, que era no orixinal apenas hai diferenza. Apenas hai algunha palabra, hai algún tal, pero apenas hai diferenza. Entón, eu dixenlle, vale, a min váleme o que lles ti, pero isto que nós imos facer agora é tamén unha ficción lingüística. Non é só unha ficción, é tamén unha ficción lingüística. E penso que perdemos unha grande oportunidade se non o adaptamos ao noso. Por que non facelo? Xa sei que ti disme que eles que teñen 4 diferenzas e que con eso para eles é suficiente. Vale, pois nós en vez de 4 imos meter 46. Quero dicir que vai quedar moito máis introducido no que é a vida do espectador de Galicia se facemos algún tipo de referencia a iso. El estaba en desacordo, teño que dicilo porque era así, porque el dicía que iso xa non era traducir. Dixen, non, é verdade, iso é adaptar, pero aquí traducimos e adaptamos. Imos facer unha ficción, non é un documental que vaya pola regla biolóxica de que lle vayamos cambiar o xénero a unha medusa, non. Aquí imos facer unha adaptación. E, bueno, fixoa sen ilusión pola súa parte, pero xa nos encargamos logo na sala nós de facer máis aínda. Eu penso que o resultado foi maravilloso. A xente encantoulle. Eu non quería meter rasgos dialectais, porque non me parecía, e despois, moito tempo despois, conto vos tamén unha anécdota pequeniña con un lingüista da tele que dixen, pois no fondo ten toda a razón. Eu non quería, porque me dicía algunha persoa, por que non lle metemos ao servizo geada, seseo, tal? Non, porque estou, que queiras que non estás asimilando rasgos dialectais a clase social. Eu iso sí que non o quería facer. Malia iso sí que me apetecía tamén que houbera algunha expresión, algunha cousa tal, que definira, sí, é certo, a clase social, pero que non tivera ningún punto negativo, non? Moito tempo despois, moitos anos despois, estaba dirixindo unha película que creo que se chama Río Bravo, pode ser. E ali había un personaxe que dobraba o finado Gonzalo Reichao, moi bo dobrador, que era o que facía de cura en Padre Casares, pode ser? Sí. Era moi simpático, entón falaba cunhas características moi especiais dentro da película. Sabedes que os protas eran John Wayne, varios, non? Entón, decíame, el comentoume, por que non lle metemos unha geada curmá, que sempre me chamaba curmá porque éramos da estrada. E digo, pois non sei, vou comentar aquí ao lingüista. Entón, mandei un correo ao lingüista da TVG, e para min contestoume, claro, está moi ben, cando che contestan así, fante reflexionar, é verdade. E dicíame el, non vexo ningún motivo para meterlo a ese personaxe e non meterlo a John Wayne.
Claro, o sea, o protagonista non, ese fala cun galego exquisito, pero este que é un borrachiño que pasa o tempo no cárcere, que non sei que, a este sí que lle metemos a geada. Fíxome meditar, Anque eu xa o dixera, había moito tempo para o de arriba a baixo, e pensei, non, efectivamente, non lle vamos meter a ninguén ou méteselle a todos. Non podemos nós recalcar nunha cousa que a min pareceme deleznable e enriba vou eu a machacar nela. Non. E despois, en moitas outras películas, e terédelo visto, tamén pasa en castelán, cando son dous personaxes os que falan con acento, pois mexicano, arxentino, non sei que, bueno, podes correr o risco e dicir, veña, vamos ubicalo, que dicimos nós, non? Vamos lle dar a ubicación que ten no original. Agora ben, se xa son 18 personaxes, aí mídeo moito, porque cada un vai ser da súa casa, pode quedar unha caricatura mal feita de un vai parecer cubano, o outro non sei que tal, entón aí a maior parte das veces non se fai nada. Ou faise con moitísima medida. Fixémolo non hai moito, non recordo a película, creo que era nun aquí a Mel Gibson, Luis Averao. Mel Gibson iba a México e quedaba preso. Como se quedaba? Preso ali, Ai, non me acordo. non preso das costas, non quedaba preso das costas, quedaba preso no presidio. Quero dicir, cando son algunhas frases, eu creo que te podes arriscar, pero se son moitas, e dis, pero eles fixeron xa, e canto tempo tiveron eles para facer ese traballo, e canto teño eu? Teño 3 minutos para ver toda esta secuencia e poderlo reproducir e reproducilo dunha maneira digna para o seu acento e para o meu idioma. Eu aí tería sempre moito cuidado. Mellor quedar que non pasar. Sí, é un tema moi delicado, non? Moi delicado, porque unha cousa a nivel dos acentos son os acentos de fora, é dicir, que se argentinos, que se francés, que se ruso, que se alemán, pero o tema das diferentes utilizacións do galego según a clase social dos protagonistas da historia que se conta é un tema moi perigoso. É moi perigoso porque incluso políticamente falando, porque xa dixeches antes, e é certo, Galiza segue sendo unha colonia e hai unha cultura de primeira e unha cultura de segunda. E sabemos o que está pasando co tema do galego, que mentre sigan gobernando estes, isto, non ten paraxe, vamos ao precipicio de cabeza, non? E entón, incluso, eu creo que sería políticamente incorrecto. É dicir, ese tipo de adaptacións, non? De uns con geada e outros... Porque non é real, porque os señoritos falarían castellano, entón já empezamos outra discusión diferente e podémonos enlear aí e non saímos, non? Entón, agora xa está todo trastocado, porque agora de repente hai rusos que fan de rusos, pero fan actores negros facendo de rusos. É dicir, do Partido Comunista con Lenin rusos, digo negros. Eso, vamos, será políticamente correcto para os cupos das, como se chama, das razas, das diferentes razas, pero, non sei, históricamente é cuestionable, non? Como esa serie que dixeches ti, como hai aristócratas negros, pero, bueno, cando na Commonwealth eran todos esclavos e estaban atizando neles. Iso é irreal, iso é irreal. Pois non é o máis fantasioso da serie tampouco. Non é o máis fantasioso da serie. Bueno, pois que quero vos dicir que para min ese é un tema moi delicado, pero fascinante, non? Se fóramos unha cultura normalizada a todos os niveis, sabedes, entón podías arriscar aí, non? Pero cuidadiño, non? Eu aquí iba tamén un pouco, digo, pois se esta persona de Yorkshire, independentemente da clase social, pois vámoslo poñer, eu que sei, que sexa das Pontes de García Rodríguez, por exemplo, non? E digo que si podería facerse incluso algún tipo de adaptación desta idea. Hai que ter moito cuidado. Digo, claro, porque iso pode ser moi complexo. E digo que por exemplo, no mundo do cinema, sobre todo o británico, máis que do estadounidense, que o mellor o tema dos sotaques territoriais é moito máis diluído, sí que é algo moi meritorio desde o punto de vista actoral. E digo, claro, e eu vexo que é unha parte
realmente complexa para trasladar. Ademais, é a súa formación, aprenden a manexarse con 5 ou 6 acentos distintos, non? Claro, o problema está, eu estaba me acordando agora de O mundo de Big Man. Había dúas personaxes que eran paifocos e meteronlles geada ese seo. Eu que son dunha zona que non temos nin geada nin seseo, fervíamos sangue por dentro. Por qué, non? Pero claro, é toda unha casuística. Eu acórdame que hai moitos anos dirixín Revenge, ou como se diga, a de Tony Scott. E claro, era Kevin Costner, que era un piloto americano que ia a México, onde estaba Anthony Quinn, íntimo amigo, medio mafioso, mexicano. Os dous falaban entre eles en inglés. Aparte, Anthony Quinn falaba perfectamente en castelán. Os mexicanos falaban con acento mexicano. Había, de feito, dous que un sabía falar inglés e outro non, entón tiñalle que traducir, o cal era un problema, porque se ti o puñías a un a falar en castelán e outro en galego, como non sabían entender. Miña xoia, non? E despois había mexicanos que falaban inglés dependendo, uns mellor que outros, non? Entón, a min, estúpido de min, ocorreuseme que era boa idea, que era no momento en que moita xente quedaba un pouco fora da dobraxe porque o seu galego non era o mellor de todos, meter a esa xente nos mexicanos e incluso forzar, porque se un mexicano se puxese a falar en galego diría hai moito tempo, que sei, xa estás aquí, non diría xa estás aquí, non? Farteime de facer retés. E parecíame boa idea, dicía, mira, unha maneira, que os compañeiros que non teñen tanto control do galego, pois traballen e marcar distintos rexistros segundo o caso. Unha última cousa, por non enredarme moito. Eu estaba pensando agora noutro caso. Fariña. A mí parece un traballo maravilloso. Falarían os narcos entre eles en castelán? Non. Entón eu aí é onde vexo a diferenza grande que hai con Cataluña ou con Euskadi. Hai pouco fixemos unha serie aquí que ainda nos estreou, Pensión Incompleta, que a fixemos os cataláns falaban en catalán, os vascos en euskera, nos en galego, entre nos en castelán, non? Vin que os problemas que máis ou menos todos os lados cocen fabas, non? Pero eu creo que teñen menos complexo para iso, non? E aquí poñemos hai un traballo fantástico, creo que está moi ben feito, pero a min pareceme increíble que eses narcos falen entre eles en castelán e que lles poñas acento galego. Aparte que é unha oportunidade maravillosa tamén de explicar unha realidade sociolingüística. Eses tipos seguramente cando falaran co poder falarían en castelán con acento marcado galego e habería un xuiz que é de fora que falen perfecto castelán, non sei. E ao mellor sería tamén un progreso social, un cambio lingüístico, claro. que tamén era unha opción. E creo que, por eso digo, non critico o traballo que me parece maravilloso, pero que dá a medida tamén de onde estamos, non? É do que se avanzou e do que falta por avanzar. Claro, digo que ao final as escollas, como contades, fóronse tamén facendo a medida que sabíades máis, non? E que tiñades máis información do Mira, redor. contábame, Sí. outro día contábame unha compañera que está negra porque teñen que dobrar unha película Benvidos ao Norte. Ostras, é verdade. Pensei moito... Que se fai? Claro, perdón. Benvidos ao Norte. Que se fai? Porque é unha zona onde se fala... Bueno, xa sabedes, coñecedes a película. Entón, espero que non estea por aquí a traductora. Está por aquí, non? Entón podo dicilo. Non, pero que a traductora seguramente tiña un criterio, que non digo que estea mal, que era inventar. Pero inventar un idioma que é toparado, Sí. Inventar, sí, unha especie de coiné de rasgos que só falase esa xente. Párate aí. Claro. O traductor non me quero ver no pelello do traductor, pero é que da directora non che quero contar. É dos que pasen É unha película atril. moi polémica en Francia, precisamente por como reflicte, como caracteriza pois a poboación dese norte francés con riscos flamencos e demais, que é unha película, bueno, como moitas películas das territoriais en Francia, hai unha sobre o País Vasco francés, sobre Iparralde semellante tamén, e co mesmo resultado, que son películas que fan moita gracia, non? Vistas desde esta idea pouco xacobina do mundo francés, pero que claro, son problemáticas. Como traduces iso para o galego? Xa cho contarei. Sí, claro, que os fas a todos penso nun sitio máis illado, Negueira de Muñiz.
Claro. que poidas atopar. Perdón, aí, non sei, eu creo que solamente hai dúas vías, a min teñeme tocado tamén algunha desas, que é arriscarte, efectivamente, dicir, pois, pasa moitas veces isto de que hai personaxes franceses, eu esta non a dirixía, pero estaba dobrando ali a Isabel Huppert, e a de Aragón, a madriña, ela aí falas en árabe de distintos árabes, porque non decimos árabe, pero hai 40 maneiras, non? Cando falan en árabe, os franceses non nos entenden, entonces falan, é dicir, hai mogollón de complicación. E logo xa non vos conto cando iso non ven no soundtrack. É dicir, o soundtrack é o cacho todo, digamos, de diálogo. E habitualmente iso virá xunto coas músicas, os ruídos, os pasos, pero hai veces que non ven. Entón, ti pódelo roubar, ti, os técnicos que fan maravillas, poden roubar do original ese cachiño daqui a aquí. Pero aquí empezan a falar en francés por riba e xa non se pode roubar. Entonces ti ves a dous falando en francés que vamos dobrar en galego e detrás outros falando en árabe, bla, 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 sin que se escoite nada. Que faz? Quero dicir, que faz? Deixaslle a boca a la virulé, aí sin cubrir nada, metes, como dicimos nós, M&M, algo que non se saiba e tal, para que non quede baleiro, deixas o baleiro. É verdadeiramente complicado. Outra opción, que neste caso non valería, pero noutra sí, é ir ao que son parámetros convencionais. Ningún de nós, cando vía películas dos nazis, quedaba alucinado de que falaran en castelán, todos os alemáns entre eles. Estaban en Alemania e falaban tal, e viñan os do desembarco e tamén todos falaban o mesmo idioma. É unha convención, vale? Pois se é unha convención, tamén podemos facer unha convención lingüística en determinado momento. Que un fala en albanés e outro fala en grego e o outro en turco. Vale, vamos facer a convención de que todos falan no mesmo idioma. Evidentemente estáse perdendo algo aí, pero tamén se está ganando, O director en tranquilidade de cabeza moitísimo, pero tamén o espectador, digamos que estás noutro esquema, como cando decimos outro esquema de traballo. E logo, vos, os que sodes traductores, teredes visto en mogollón de ocasións que, os que traballamos en dobraxe, esas cachámolas no aire todas, non? Que collen a uns migrantes indocumentados nunha plantación de laranxas alá en California, entonces ves o policía que máis sabe, eu estou vindo nunha serie de Netflix. Claro, os migrantes falaban en español entre eles, e un dos policías era hispano, entonces era o que falaba con eles. Entonces, claro, ti vías, no subtitulado poñen pregúntale que non sei cuánto, non sei que, e outro dicíndolle, pero lleváis aquí mucho tiempo, cuánto hace que non sei, é dicir, polos cerros de Úbeda, pero está bastante ben fiado para que a ti nin che falte nin che sobre. Ti estás vendo aquilo, si estás perdendo que está falando noutro idioma que é o que sabe tal, pero o que non ten ningún sentido, ningún, desde o meu punto de vista, é o que comentábamos e que pasou en moitos casos, e que pasou, por exemplo, na primeira versión, creo que é a única que hai, do Padriño, que están en Cuba, e entonces está o traductor que lle traduce a Corleone o que está dicindo outro, e entonces o outro di, pois es que non debíamos hacer esto porque non sei cuántos, que non debíamos hacer esto porque non sei cuántos, que a ver, é xordo este señor, o sea, quero dicir, iso sí que non ten ningún sentido. Entón, eu creo que buscar apaños que, aínda que sexan convencionais, non estorben, xa é unha cousa axeitada, digamos. Non sei que opinades, pero bueno. Si non é unha torre de Babel, absolutamente. Eu, un dos traballos que recordo que máis me costou como dobrador foi, acabo pronto, foi por un tema de acentos. Era unha serie que se chamaba, unha comedia moi divertida, ademais, se chamaba Aló, Aló,
que era a resistencia aos franceses dominados polos alemanes, non? Entonces os alemanes falaban con acento, en galego, todo en galego con acento alemán, e os franceses, o protagonista era eu, René, se chamaba René, e entonces falaba demasiado, e tiña que falar en galego con acento francés, logo outros en galego con acento alemán, entón aquilo parecía a Torre de Babel, pero como era aquela clave de comedia, estaba así xa moi estruturada a propia ficción niso, pois quedaba bonito, quedaba moi ben, é costoso, pero saímos adiante con ese traballo. Xa temos falado nas sesións da mañá tamén que isto todo se ven afectado polas condicións do propio traballo, non? O tempo que tedes para cada toma, a posibilidade non de ter esta permanente revisión lingüística para facer o traballo, eses informes que tanto vos solucionaron as escollas nos momentos nos que os tiñades con máis asiduidade, como foi mudando o propio traballo, non as condicións, os tempos, os requirimentos técnicos ao longo destes anos que levamos xa de dobraxe en galego? Foi algo que vos facilitou a vida, que se complicou, que esta idea de tamén saliu que o que é que dobrades menos ficción do que Sí, se dobraba sí. nun principio, que entonces eso tamén ao final é menos traballo ao final. A ver, seguramente que esa pregunta seguramente dependerá da que lla fagas, sabes? Eu penso que, en xeral, os informes lingüísticos contribuíron a unha grandísima mellora na capacidade lingüística dos traballadores da dobraxe, en xeral. Sempre. Algúns con máis alegría e outros con menos alegría, pero todo o mundo tivo que dicir, hai que saber máis galego para dobrar en galego. Pois cada un á súa maneira preocupouse de aprender. Eu persoalmente recordo o primeiro retei que me mandaron, que era nunha película no que hoxe se chama Illuno, e o retei, isto que sei, eu fará, non sei, 38 anos, era dilles aos músicos que deixen de tocar. Eu dixera, o que poñía o texto, dille aos músicos que deixen de tocar. Na miña zona non se fai ese plural, por eso a min me resultou, pois eu dicía, pero por que dilles? Pero se é un señor solo o que o vai dicir, dillo xa el a todos. Eu non sabía razoar aí tal, pero acórdome perfectamente. Foi unha das cousas que aprendín eu desde aquela a facer os plurais, e agora cántame na orella que non se fagan. É dicir, todos fomos aprendendo moitísimo, e se non fora polos informes lingüísticos seguramente non se aprendería tanto. Que a veces che molestaba? Moitísimo tamén. Moitísimo, porque dicías, mándame a min aquí que lle parece que soa, eu que sei, un pouco Deus en vez de Deus, e ti oías ao lado outras cousas que dicías, este logo porque non o manda. É dicir, sempre estabas con eso. E as empresas moito tamén, porque se as empresas lles importaban o tema dos informes lingüísticos é porque os reteis os hai que pagar. Cada vez que ti ías facer un retei, se estabas convocado xa ese día no estudio, nada, non? Eso sí que non representa custo. Pero se non estás convocado, representa unha seguridade social porque vas a un centro de traballo e tes que estar de alta. Entón, aínda que nada máis sexe ese custo, o da seguridade social xa é moi importante. Todo o mundo intentamos que non haxa reteis. E a veces, como digo eu, son reteis descontrolados. Quero dicir, preguntas, como queren que se pronuncie a capital de tal sitio? O máis parecido ao orixinal. Sempre a pronuncia o máis parecido ao orixinal. Apuntas aquí. Sempre o máis parecido ao orixinal. Washington, Washington. A ver, vamos decantarnos por Washington.
Pois non, queren Washington, vale, decantámonos por Washington, pero xa non queda moi claro. Pero se ti te fías diso, eu vou contar unha cosa que é real, e pasou o ano pasado, non hai tanto. Versalles. Digo, bueno, sabes, vamos facer a pronuncia máis parecida ao orixinal francés. Versailles, que é parecido ao que se di en francés. Dígase Versalles, que é o referente que se ten en Galicia para ese lugar. 8 persoas a repetir a palabra. Esos son 8 seguridades sociais. Menos mal que é certo que habitualmente esperan e tal. Quero dicir, todos intentamos que non haxa que repetir nada porque sabemos que representa un custo económico e aprendes tamén a base de pau, de dicir, non, isto... Fas 2 pistas moitas veces, diso, isto máis parecido ao original, entón diremos London. Home, London non ni perro, vamos dicir London, diremos Londres. Vale, pero entonces que decimos? San Antonio, no, como din? Por exemplo, decimos Beethoven ou Beethoven, Alzheimer ou Alzheimer. É dicir, atopas continuamente nos textos cousas que che fan dubidar. Necesitamos ou necesítanse máis vías de conexión cos lingüistas da TVG, máis diálogo. Eles saben moito, porque ademais aquí cada casuística é unha, entón necesitamos máis diálogo sobre eses temas. A evolución, bueno, podíamos falar de moitos temas da evolución destes 40 anos na dobraxe. Ti falabas a nivel técnico, variou moito, desde aqueles 8 pistas que para pinchar había que mover as rodas así, e, bueno, que tal, ata o día de hoxe, que é todo por programas de ordenador, que xa está ali, que hai que facer coincidir a ola con a voz, con tal, que cambiou moito tamén, bueno, cambiou moito ata que se estancou as condicións laborais. As condicións laborais, desde un principio, que non había seguridade social, foron, digamos, que fomos acadando, gracias a organizarnos con asociacións e tal, fomos acadando con convenio, fomos acadando melloras, agora está estancado, xa non sei desde que ano. Desde o 2006. Desde o 2006, que non sube nin o IPC, así che conto. Tamén é que hai moi pouco traballo. Menos traballo. Eu fui un dos máis, un tema moi curioso, que eu fui un dos máis beneficiados da normativa, do cambio da normativa que houve tamén por eses anos, no 2006, 2007, non? Porque repetimos completa a serie de Magnum. Pero completa, 140 e tantos capítulos para cambiar os gracias por el grazas, e pouco máis, non sei, pouco máis, pero 150 capítulos, aí non sei, deberon engañar ao empresario de turno, porque debeulle sair a torta a un pan. E eu recordo que aí tamén se perdeu algo de graza, porque Magnum chamáballe aos colegas nachos, como se dice en Ferrol e en Viveiro, que hai nachos. Pois eso non gustou, e a segunda vez que se fixo Magnum, non meus e o tíos, ou non sei que como quedou a cousa. Pero sí que cambiaron moito as cousas a todos os niveis, sí. Evolución ao cabo dos anos. Hai xa uns anos estando con outra xente na xunta directiva da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, fixemos unhas xornadas, montamos unhas xornadas, fíxate ti como é a cousa, que se chamaban Caras, Voces e Cruces do Audiovisual Galego, digo, polo parecido que poida ter, non? Porque na Asociación de Actores e Actrices non se permite que entren os actores e actrices de dobraxe. Entón, parecíanos unha boa maneira de unificar, ter criterios. Era unha diferenza abismal. É dicir, xente de dobraxe alucinaba con determinadas cousas que se plantexaban outros profesionais, porque era como, non, pero é que se non sabes falar galego non podes traballar en galego. Esa cousa tan básica, iso foi
o labor de moitos anos deste tipo de controles e de traballar o que dicía antes 13 horas diarias con lingüista en sala e de ser nos os primeiros interesados en que a cousa fose ben. Logo, hai algo que... como evoluiu a cousa? Pois mira, eu, persoalmente, isto é unha opinión única e intransferible, eu creo que hai anos, a partir do finais do século pasado, moitas empresas daqui... Bueno, primeiro, aquí chegou a haber 12 empresas traballando onde o 90% do traballo de cada empresa era para a galega. Hoxe hai 6, en 3 delas o 90% do traballo en castelán, eu supoño que un 10, un 15% é o que poden facer en galego, porque hai moi pouco traballo, e as outras 3 malviven traballando en galego e facendo a mellor publicidade con estruturas mínimas de traballadores, é dicir, unha persoa de técnica, unha persoa en produción e para de contar. E moitas veces contratada por día, con contratos tal. Por qué? Porque a carga da galega é ínfima con respecto a mellor un 10% do de hai 20 ou 30 anos. Eu non sei, non andará moi lonxe a cousa. Nun momento dado, as empresas en Galicia, ou algunhas empresas, intentaron optar ao traballo en persoal, en castelán. E eu persoalmente creo que se equivocaron porque intentaron entrar nese mercado baixando os prezos. Vamos ser máis baratos cos que o fan fora. Non é boa política. Entón, para manter esa política, as empresas, evidentemente, que parece absolutamente normal, teñen que vivir dos beneficios, non pode ser de outra maneira. Entón, se lle subes os custos laborais, malo. Así levamos, dende o 2006. Pero é que, ademais, cousas que podían xogar ao noso favor, é dicir, acabo de dicir Miguel, e dixo de alguna maneira tamén Charo, o digital xogaba ao noso favor. As cousas fanse moito máis rápido, a máquina vai dun sitio a outro, podes pinchar nun sitio máis indecible, non ter que repetir un folio completo porque non había onde pinchar. Todo iso que debera xogar ao noso favor xoga en contra. E resulta que hoxe en día descobres que hai estudios que teñen un promedio de 30 teis hora. Uau! Eu acórdome, traballando en Coruña, cando se pasou de 65 a 80 teis, de 8 da mañá a 2:30 da tarde, que case hai unha revolución. É dicir, hoxe meteríanse en 2 horas e media. Entón, é imposible facer ben as cousas a esa velocidade. Entón, que leva? Leva que a máquina vai rápido, moitas veces a min molesta, eu son da vella escola, xa son moi vello, estou a piques de xubilarme, por eso podo falar así, non? Entón, toca as narices que de repente un técnico se meta en cuestións artísticas porque non é tu rollo. Porque eu non che digo como tes que pinchar, chaval. Sabes? Pero é que hai que ir rápido, dóbrase con cascos, porque, claro, se non dobras con cascos, é imprescindible dobrar con cascos, porque senón non chegas a eses promedios. Entón, cousas que deberan xogar ao noso favor, xogan na nosa contra. E o que é pior, é o que dicía, creo que Aristóteles, a excelencia é un costume, é un hábito. É o mismo que o hábito da excelencia durante anos, onde había lingüistas en salas e se facían traballos moito máis a modo, nos mellorou como oficio, eu creo que vamos abocados a la perdición. Bueno, teño un par de preguntiñas, cuestións. Por unha parte, digo tamén vimos aquí desta parte un pouco máis, pois, esta precarización, no, dos ritmos de traballo, que é algo que sucede en todas as empresas da comunicación e audiovisuais e que no caso da dobraxe afecta, pois, a calidade artística sobremanera. Pero de todos os xeitos estamos aquí con 3 persoas, dicía eu ao principio que se pechamos os ollos, pois estamos con un milleiro de personaxes, non? Que ao final o proceso de dobraxe participou nesta idea de construcción dun imaginario de cultura popular en galego que eu comparo un pouco como aquelas traducións que fixera Xela Arias para Xerais a colección Xabarín, non? Como esa colección Xabarín, estes clásicos do cinema da idade de ouro de Hollywood e tamén estes novos títulos, non, dos anos 80, 90 que foron xurdindo, que se verqueron en galego, e o propio Xabarín, non? Estas dúas vertentes de entrar na cultura pop contemporánea máis globalizada a partir de Hollywood e a partir do mundo do anime, non? No que contribúe eso a crear, pois, esta cultura popular en galego e acceder a ela nativamente en galego. Que isto son as persoas que naceron a partir do 83, o que se considera a xeración millennial, as que somos xusto anteriores somos xenials, nin xeración X nin millennial, pero digo, xa non vivimos
toda esta aculturación primeira en galego. En cambio, a xente que naceu a partir do 83, grazas a termos unhos medios públicos en galego, puideron. Sodes conscientes desa papel da dobraxe, de como participades, de como as vosas voces, non? Son as voces tamén da cultura pop para, pois, esta corte de galegos, 100 e pico mil persoas. Digo por así poñer pouca presión. Que Que ben falas. Sí. Eu de todos os xeitos teño é unha sensación, non hai nada Sí. que poida afirmar, ou sea, non podo contrastar. Teño a sensación de que con xente moi nova hai unha desconexión. Eu creo que con máis non así, pero con sí. esa xeración que digo, os millennial, eu creo que xa os centennial están máis desconectados. Sí, eu diría Os que sí. millennial sí, que Que son me- que é a xeración xabarín. En galego os millennial son a Vale. xeración xabarín tamén. Con ese sí, ese é evidente, non? É un pouco que falábamos antes de que de repente, bueno, a mañá comentei no eu, que cando, por exemplo, se fixeron series como Matalous, poño por caso, engancháronse porque querían realmente ver a galega, non? Sobre todo dentro do anime e tal, hai con perdón, moito friki, Somos resulta que somos otakus aquí todas. coñecen os actores e actrices de dobraxe, etcétera, Bueno, etcétera. é que forma parte de forma parte de ser fan, claro. Evidentemente. Se non os coñeces non eres fan suficientemente. Eu dá unha sensación un pouco, non sei que non comentou a mañá, creo que foi o propio Antón, non recordo exactamente. Creo que, espero ademais, que agora vexo toda unha movida ao redor da música, de todos estes aspectos que está aí bulindo, Sí. non? Que espero que levante esa historia e sería importante non sumarnos a eles, porque eles a nós non creo que veñan, non? Entón, a menos que os medios públicos poñan, pensaba mañá, por que non facer programas de televisión por esa xente que lles ensinen como traballar en redes? Se non podes co inimigo, alíate a él, non? É dicir, pero esa é unha realidade que está aí, bueno, que pasou no seu momento con Tanxugueiras, necesítanse esas cousas que mole falar en galego, non? Que non sexa... Porque iso tívose e de repente desapareceu, notase na rúa, por iso están caendo números de galegofalantes. E creo que toda esta xente está facendo un traballo maravilloso dende a música, dende as redes sociais. Estaría ben sumarse a eles. Hasta que cheguemos á xubilación, despois que fagan o que queiran. A ver, eu non diría que existe tal desconexión, ou sí, pero penso que hai xente que sí que ten a mira do galego como algo bo, é algo que se pode conseguir, é algo identitario. Perdona, que encanto o que falaba, creo que era Luís dos Tempos, a min pareceme que é unha das enfermidades peores que lle pasou á nosa profesión, do peor. É que cando fai 30 anos ti podías disfrutar facendo un traballo porque podías ver o cacho que estabas facendo, vías de feito comentábamolo moitas veces, vías a cara e como iba cambiando e os ollos, disfrutabas da interpretación que ti ías reinterpretar, porque, repito, isto non é un traballo técnico, ten unha parte técnica, pero é un traballo artístico. Cando dobrei fai 3 anos ou 4 ou 5, xa non o sei, Memorias de África, que falabades dos acentos aí, a actriz Meryl Streep fala inglés con acento danés suave. Ela tivo para facer ese acento un profesor 6 meses e traballou no tal. A dobradora de castelán, que faleceu, era unha tipa realmente moi boa, porque en castelán houbo dobradores boísimos tamén, non? Tivo un profesor que lle estivo tamén ensinando como tiña que facelo. Eu tiven minuto e pico para cada intervención. É certo que vira a película antes, vina en original e vina dobrada, para decir Mari Meryl, como lle chamo, Mari Meryl, a ver, eu non vou dar feito o que faz ti, pero a ver se te estrago o menos posible, non? Todo nesa película aínda non estaba a velocidade esa que se require agora. Pero eu digo unha cousa, e tamén o digo desde a liberdade que me dá a idade e a estar cun pé dentro e outro fora, non? Rápido é calquera. Calquera que queira ser rápido é rápido. Bo intérprete non é.
Iso xa require outro tipo de cousas. Que pasa? Que se chegamos a un punto onde non se valora o ben que o estás facendo, como deches reinterpretado as intencións, non entoacións, as intencións da versión orixinal, se iso non se valora, pois entón non ten moito sentido tampouco facer ese traballo, non? Perdínme, iba para outro lado. Sí, iba para o de que eu non perdo a esperanza de todo. Eu penso que hai xente nova, efectivamente, que quere facer cousas en galego, que ten moito interés en falalo. Eu un día veo un rapaz, que para min agora tamén todos son rapaces, un rapaz a dobrarse nunha película de animación que querían a voz dese rapaz en concreto e presentouse e dixen, bueno, eu non te coñezo de nada, pero dixo, non, eu son cantante, chámame Andrés Suárez, fago tal, claro, eu non coñecía de nada, pero que interés tiña, sendo como era o pobre de Ferrol, que ali é moi complicado, en aprender galego, en querelo facer ben. É dicir, eu teño unha lixeira esperanza en que a xente nova sí que acabe tomando o idioma como algo identitario e que queira falalo e falalo ben e que acabe cantando, facendo TikToks deses que fan turulús e toda a cousa esa en galego. Non creo que haxa que perder a esperanza. Noutros idiomas están o facendo. Non seremos tan distintos, nós tamén poderemos, non? Sí, eu estou de acordo, absolutamente de acordo. Non hai que perder a esperanza, pero tamén hai que ter en conta que vanguardia sempre houbo, quero dicir, que cando na longa noite de pedra houbo xente que mantivo o idioma e mantivo a loita a todos os niveis. Entón, a esperanza non se perde, pero socialmente é un tema moi delicado a perda de consideración do galego, eu creo, e na xente nova, sobre todo, non? Sí que é certo que hubo un tempo, a xente nacida sobre os anos 80 e tal, merendaron con Magnum. Eu recordo que a xente merendaba con Magnum e entonces a voz de Magnum segue sendo moi coñecida e sobre todo que decías ti, taxistas. Os taxistas, claro, como non te ven a cara, escoite, ti dices, imos á avenida de Arteixo, e dice, dali un pouco, dice, coño, usted non trabajará en la gallega? Sí. En dobraxe? Sí. Magnum, sí, e xa teño que facer un pedazo de Magnum, sabes? Devolveme as chaves do Ferrari. Sí, é así, camareiros tamén, un montón. E logo, pero curiosamente, hubo unha vez un taxista que tamén me recoñeceu a voz, pero alucinei, porque, bueno, logo mirei que tiña libros no asento de diante, non? Tiña un montón de libros. De repente, díxome, vostede fixo de Quereas na versión do Calígula do Centro Dramático Galego. Mi madriña, ni me lembraba eu que era Quereas, el personaxe, non? Pois logo mirei e tiña libros, que foi absolutamente alucinante. Quería dicir unha cousa que antes quedou sen poder dicir, que o avance dos medios técnicos, si, levou consigo a tema da rapidez e tal, e outra cousa que quedou instalada desde a pandemia, que é que gravamos todos por pista. É dicir, antes un teige falaba a protagonista, antagonista, 2, 3 ambientes, estábamos todos diante do micrófono, non? Como nos primeiros tempos, ata se fumaba nas salas e fumábamos todos, acababan os borralleiros cheos de merda. Bueno, isto mellorouse, evidentemente, non? Pero perdeuse case nos estudios, a menos que haxa un estudio que traballa moito, como o de Santiago, sí, na sala de espera ainda ve xente, pero nos estudios que traballan pouco, estás co director, podes ver ao que sae e logo o que vai entrar cando saias ti, non?
pero perdeuse tamén a comunicación. Antes as salas de dobraxe eran unha festa e había ping-pong e había, como se chama isto, cartas e xogos e cluedo e non sei que, e agora é triste porque podes ver a un e está con móvil, non? Todo o mundo estamos con móvil e esa comunicación social perdeuse. A min, que eu son un home que a min me gustou moito falar, como a Luís e como a Charo, pois, verdad, que botamos en falta aqueles tempos, non? Se habrá iso docus... Cousas para facer só. Efectivamente. Teño unha última derradeira... Perdón, Sí, é que non vos contou unha cousa, Miguel, divertida. Miguel fixe unha vez un anuncio de Autoestradas de Galicia. Non, Miguel? Fixe un, perdón. O de Eu Autoestrada. Ai, sí. E un día nunha cafetería que lles escuitaches a uns paisanos que había ao lado. Non foi un... Non? Non foi nunha zapatería, foi en CTU. Cafetería. Nun estudio. Ah, nun estudio? Foi nun estudio, sí. E daquela era autopista. Yo autopista, porque era en castellano, además. E eu era o que conducía o coche, o neno me montaba, papá, porque non sei que decía, non, yo autopistas. E doblouse en galego, eu autopista. E resulta, era eu, coa miña cara de pipiolo daqueles ano 86, 87, non? E hubo un técnico que non me coñecía, logo soube, non? En CTV, que se chamaba de aquela, que comentou con outro que si me coñecía, que dice, coño, vin outro día o anuncio este de autopistas de Galicia e ao pavo que fai o anuncio puseronlle a voz de Magnum e non lle vai un carallo. Sí, non lle vai un carallo a voz de Magnum. O sea, o dobrador dobrado, non? Sí. E en cambio fixe un anuncio unha vez para o, bueno, tempo, para o INEM, tamén de pipiolo e tal, e aí dobroume Taibo, un dobrador. Entonces eu era pipiolo, venga al INEM, el comandante Cousteau, non sei que. O sea que hai de todo, non, perdón. Nada, pois vou lanzar unha derradeira antes de abrir a quenda de palabra, e esta é unha percepción miña, corrixídeme, por favor, se me trabuco, que, Malia, que eu considero que a xente en Galicia ten devoción pola dobraxe galega e ninguén vai discutir que calquera cousa está mellor dobrada en galego. Tamén existe esta percepción de comicidade, falábamos esta mañá, esta idea de que todo en galego indefectiblemente é cómico, polo feito de ser galego, como se non tivésemos naturalizado pois esta idea de que os nazis poden falar en castelán con un sotaque español ou falar nas pelis estadounidenses en inglés perfectamente e non acontece nada, pero cando falan en galego, non, o presidente dos Estados Unidos ou según que persoas, que aínda temos este punto de exotización e extrañamento. Entón, eu quería que désemos aí, polo menos, un avance. Que pasa polo camiño? Que temos fallado? Por que aínda non naturalizamos? Eu non creo que hoxe sexa así xa, Non, eu creo, de feito, eu creo que non. De feito, o caso que se comentou pola mañá, que comentou o Xío, además falámoslo porque eu estaba nesa gala onde se ensalzaban todos os departamentos da TVG que non haberá cousas para criticar, e de repente o querido compañeiro Carlos Blanco botou un man de algo que vos afecta especialmente aos que estades sentados aquí, porque todos aprendemos moito neste camiño, e os traductores tamén, evidentemente, e cometeronse moitos erros como non podía ser de outro xeito. Entón botou man de cousas mal traducidas para facer o chascarrillo, sen darse conta de que no medio, por exemplo, dicía que lle preguntaba a sobrinha, que é a cona, tío? El dicíalle, no dijo la cona, dijo la almeja. Tengo a mellor que necesitamos non son lingüistas, sino psiquiatras lingüistas, non? Se o problema telo na túa cabeza, non está aí. Entón, eu non creo que sexa tanto así, ou por eso doe tanto, a min personalmente doime moito, e fomos 3 de 3.000 os que non rimos naquela gala, que non nos fixo gracia ningunha. Fomos 3, e ainda doi máis, e acordeime o que xa utilicei unha vez nun cabreo deste estilo, daquel conto de Castelao, sabes? Cando se baixa o telón, a ver cando nos toca rir aos do galiñeiro, carallo. Entón, esas cousas cabrean moito.
cabrea Caixas moito. No, caixas. Entón, o que axuda a ridiculizar é que hoxe, bueno, eu non teño moitas redes, pero en Instagram ainda vexo dúas veces a dos tipos de fuera que les hace mucha gracia el doblaje en gallego, ¿sabes? Mira lo que han dicho, y qué querrá decir esto, ¿no? Y digo, no, lo hace moi bien, lo hace moi bien, pero fan chascarrillo, e miles de persoas en Galicia seguen a estes pavitos e failles graza as súas. Entón, ao mellor hai que ir ao psiquiatra, non ao lingüista. Eu, por exemplo, a min, non sei, como non a vin, non podo falar, pero sí que podo falar da repercusión que tivo naquel momento. Cadroume de que andaba moito por Coruña, eu daquela, cando facían a serie aquela como era? Aquela na que estaba Sonia Isabel Marías. Blanco. Marías Vivas. Vale, esa, Marías Vivas. Hai un estudio, ainda existe, que está nunha urbanización de Coruña, moi piji-piji. Pois ali levaban os nenos ali ao parque diante, e cando tiñamos tempo, íamos ali a sentar aos bancos. Eu non vi esa serie, pero os comentarios que oía eran do tipo de «Ay, están dando una serie en la gallega, me río, mira, lo hacen bárbaro, porque y con seseo, y con todo, me río, mira, y tal, y es de un no sé qué, un juez o no sé qué, no tanto y tal». Y le dice, pues imaginade, non me acordo porque non me podo acordar, pero e fixéchelo, mira, de verdad, es buenísima, la dan el no sé cuánto, el jueves, el martes y el no sé cuál, y tal. Ay, no me digas, pues sí, bueno, yo es que no pierdo un capítulo, mira, nunca veía a la gallega, pero es que ahora, es que me mondo, mira, está genial. A ver, eu son unha muller con prexuizos, teños, pero porque os teño que ter, porque este país é duro a veces, é duro. E a min aquilo non me facía nin chisca de graza. A min que aquela xente bien lle parecerá tan espléndido o de que como hablan, e fíjate tú e tal, eu aí sospeito, sempre sospeito, e sospeito por algunha razón estánse rindo de min. Por algunha razón volven estarse rindo do meu idioma, da miña idiosincrasia, en definitiva, do que eu son e do que eran os meus avós. Como chegaron aí, non o sei. Teño que estudalo a ver por que carreiros colleron igual por unha congostra, pero chegaron aí, volvense estar rindo do que eu son. De outra maneira, non é o rollo de ai, por xenxe señorito, non é así, é máis sofisticado, E despois tamén teño que dicir que cando facía un galego, os que sodes maiores, non? Pero que igual a maior son eu e xa non o coñecedes. Había un personaxe que se chamaba, un señor, chamábanlle Xoán das Bolas, ou Xan das Bolas, coñecedes? Xan das Bolas. Xan das Bolas. Era actor e sempre facía do mesmo, que era facer de galego en Madrid, todo era, ai, eu non lo sé, a mí non me lo pregunte, señor. E, bueno, a xente mundábase e partíase. E todo o mundo aquí se ofendía, porque dicía, joder, xa está ben. Hai que ofenderse a menos non sendo que quen o faga sexa un de aquí e que o faga na TVG. Entón xa non se ofende ninguén. E xa dicimos todos, ai, que simpático, ten unha coña, unha retranca. Resóname o mesmo que o da urbanización Icaria, vou dicir o nombre. Varios futbolistas ali vivían e varia xente desta, non? Quero dicir, a min soame todo o mesmo. Que hai que ter moito cuidado co que consideramos unha homenaxe, porque ao mellor non o é. Simplemente iso. Sí, non, uns trazos, dúas cousas. Enfermedades mentais sempre as houve. Non, eso por unha banda. E por outro non hai que esquecer que Galicia segue sendo a comunidade onde o PP segue a ter maioría absoluta. Entón, son uns temas que, cuidado, hai que ter en consideración. Bueno, pois entón abrimos quenda. Aquí temos unha mao ergueita.
Moitas grazas polas vosas intervencións. Foi un placer escoitarvos. É un placer escoitar a historia dentro do vosso lado. Porque, en todo caso, eu vivín toda a historia que vos contastes dentro do outro lado. Por un lado, un outro lado que tamén é dobre. Como espectadora dos traballos e como lingüista. Entón, hai unha cousa que si me gustaría dicirvos. Eu estou de acordo co que vos dixestes, é dicir, nos inicios foron duros. Sobre todo foron duros porque tiñamos un punto de comparación, é dicir, en castelán dobrábase o que nos estábamos a feito parecía unha boa dobrase, e a dobrase que se facía aquí inicialmente non era igual de boa. Tardouse moi pouco en estar ao nivel, é dicir, en moi pouco tempo eu creo que se chegou e que se superou con moita diferenza, con moita diferenza. Entón, nese sentido, quero darvos os parabéns aos tres e aos que poidan estar por aquí e aos compañeiros vosos porque fixestes excepcionalmente ben, moi ben, e sobre todo porque non tiñades todas as ferramentas que teñades que ter. É dicir, a vos pediúsevos que fixerades, que solucionarades aspectos que non estaban solucionados na lingua. Entón, nese sentido, o vosso traballo foi excepcional. É dicir, para hoxe, sobre todo porque participastes nese traballo, hoxe hai un dicionario de pronuncia e a xente sabe que tanto vale o ollo de Luís como o ollo de Charo. Igual non é. Non, pero eu quedo co ollo de Charo. Bueno, xa, pero... Claro, entón, nese sentido, houve que, tivestes que solucionar moitas cousas que non estaban as ferramentas axeitadas para que puiderades facer con garantías e sen ningún tipo de problemas o vosso traballo. Tamén é certo que era de seres excepcionais, cun dominio da lingua excepcional, como seguides demostrando neste momento, non? En todo caso, só dúas cuestións tamén para a parte deses parabéns. Non solucionamos, ainda non temos solucionado o problema dos modelos de lingua, é dicir, de rexistros, de niveis. Eso que diciades vos, eu estou de acordo con vos porque non se pode utilizar a dialectoloxía. Aquí non se pode utilizar a dialectoloxía, porque é un problema. A parte que non temos tampouco tantas variedades por todos os lados. Sí que hai os rexistros distintos. O meu rexistro non é igual que o rexistro de outra persoa que non teña digamos que a miña formación, pero non nos temos perfectamente estipulados, non temos as marcas que digas, non, que se queres representar ou se queres dobrar a unha persoa que se xa un pailante, se facelo desta maneira. Non temos eso aínda por escrito, entón é normal que non nos saibades. En todo caso, si me gustaría, para rematar, salientar que cando se fixeron algúns intentos coa dialectoloxía foi un fracaso moi gordo, porque vos puxestes unha serie de exemplos. A mí o que me viña á cabeza foi un único capítulo do Roper, lembrades o Roper? Sí. Ben, pois nun determinado momento un neno, cando xa a parella tiña uns veciños, un neno sai á rúa, xoga con outro neno da clase obreira e para demostrar que estaba incidindo na súa lingua chega falando con geada, que lo foi de escándalo. É dicir, porque claro, porque unha persoa con geada é unha persoa con... É dicir, nos sitios onde hai geada nos niveis máis altos e nos niveis máis baixos da sociedade. Entón, nese sentido, estivo moi ben que pola vosa parte que houvese esa reacción a non utilizarlo así. Pero, insisto, non quería facervos ninguna pregunta, simplemente no meu, é dicir, como espectadora e como lingüista, darvos as grazas porque o vosso traballo foi fundamental para a conformación do idioma en todos os seus niveis, tamén en certa medida para a normalización e sobre todo para que nos sintamos orgullosos e poidamos, se vemos, é dicir, hai xente que di que Xinjiang non ten nada que ver o Xinjiang en galego co Xinjiang en castelán. É verdade, e o Doraemon tampouco, non é só o Xinjiang. Entón, nada, moitas grazas polo vosso traballo. Grazas a ti. Grazas.
Nada, eu sumome tamén ao agradecimento hoxe representáis aquí as figuras da historia da dobraxe en galego. Eu, como tantas de aquí, Xerazón, Xabarín, normalizastes o idioma en xerazóns que non o tiñamos normalizado, entón iso, agradecervos a vos que estáis aquí representando todo ese traballo. Eu pola mañá fixen unha pregunta lingüística e agora vou facer unha pregunta de clase. Falabades das condicións laborais, evidentemente a precariedade laboral destroza absolutamente cualquier traballo, cualquier labor, mas non sei se poder dicer que nos traballos máis artesáns isto empeora, como comentaba antes Charo, a rapidez nas que tedes que gravar os takes, bueno, pois destroza absolutamente a cualidade do vosso traballo e nos, desde o punto de vista da tradución, estamos exactamente igual. Temos que traducir un guión dunha película de 2 horas e media en 5 días. É imposible, é terrible e vai sair mal. Entón, comentou Luís antes tamén que importantísimo o traballo asociativo, o traballo colectivo, todo este tipo de cuestións. Cada unha nos desde a Asociación de Traductoras e Intérpretes e as dobradoras e as actrices desde o voso lado. Eu quería que me comentárades, non de xeito pesimista, por favor, se así, como vedes o futuro, porque eu o que comentaba Charo de que as poucas veces que pasei por un estudio para que me ensinasen como traballábades, comentábanme isto de que antes estamos todas xuntas, comentábamoslo, tiñamos para esta escena que estás vendo aquí, tiñamos, pois non sei, 3 horas que podíamos ver e iso repercute en absolutamente todo. Credes que con traballo asociativo de rúa, de queimar cousas, de cambio político, de goberno, credes que poderíamos recuperar unhas condicións laborais dignas que vos permitan a vos, a nós e ao público recuperar unha cualidade que a vivistes e que se cuadra as xerazóns novas de intérpretes e de dobradoras non a chegaron a ver. Entón, iso, hai que queimar máis cousas. A ver, eu non sei, pero ti queres que nos leven presos a todos. E algúns xa non temos anos. Non o sei. Nós botamos moito en falta o que era o tema lúdico da dobraxe, porque o que dicía Miguel, uns lían, outros falábamos moitísimo, pero non de dobraxe, de todo, de moitísimas cousas. Así tamén é verdade que nos coñecemos tantos primeiros e que nos temos moito aprecio, porque foron anos e anos e anos. Pero penso que o peor de ter que facer o traballo rápido, de que se valore tanto a rapidez, que sigo dicindo e manteño onde sexa rápido calquera, é que se nos meteu dentro. É dicir, agora ti chegas a un estudio e aínda que teñas 2 horas, ti xa tes metido dentro de vai, vamos, vai. Por Dios benditos, que non hai ninguén aquí cunha pistola dicíndome corre, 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 é verdade. Noutros casos pode ser, pero é que xa ti o asimilas esa maneira de traballar, e para min iso é o peor, porque te estás convertendo ti a ti mesmo en algo que non debera ser. Mira máis o tei, mira máis a cara, mira e decide como va a reinterpretar iso, non? Ou que o director che axude e che diga. Ti falas do tema asociación, pois eu como teño un pé fora, eso que che contesten mellor aí Luís, que ainda está cos dous dentro, e que che diga el, nós tivemos unha asociación, foi moi difícil tirar con ela para diante, moito, tamén levou moito tempo, gastou moita ilusión, foi en algún momento decepcionante, bueno, xa sabedes. Tivemos dúas, efectivamente. A Padega e a Pradoga. Sí, a Padega e a Pradoga. E agora hai outra. A Pradoga fomos un día a falar con un conselleiro, unha compañeira, Teresa Santamaría, Conan, digo para que saibades que é Conan o neno, fomos falar a Pontevedra a ver se nos podía recibir ali un señor político da Deputación para que nos axudara a conseguir unhas cousas, e entón chegamos e dicimos, temos cita con él, somos de a Pradoga. Pola droga! Tal cual, non.
bueno, xa non podía, pero Tere, que é máis sensata, a pradoga, a pola droga. Mira, de verdad, nunca tanto rin. Bueno, ao final o señor dixonos que non era competencia súa. En calquera caso, tivemos asociacións, pelexouse moito con elas e conseguíronse cousas, é verdade, conseguíronse. Pero eu xa non, queimar xa o mínimo, non. Eu non renuncio á revolución. Nunca vou renunciar á revolución. É así de claro. Por certo, grazas. Por certo, díxome un paxariño, díxome un paxariño que hai a intención na TVG de repoñer Dallas a primeira dobraxe do ano 85, la del galleguito neutro. Díxome un paxariño. Espero que non sexa certo, porque entonces sí que hai que tomar as rúas. Estás esperando que conteste, que os pés puxemos Charo, que eu non estou cos pés dentro nin fora, eu deixei a loita sindical hai 20 e pico anos, Chariño. Xo sei. Queimado. Despois de aparecer en 14 listas de hai que acabar con estes generais, capitáns, cada día, ayatolas, chamábanos un pouco de todo. Había listas. E as escopetas non sempre estaban do lado que esperabas que estivesen as escopetas. Entón, non. Hai unha realidade, non... Quen dixía aquilo de... Aquí hai dous tipos de persoas, os optimistas e os pesimistas. Os optimistas pensan que dentro de 5 anos vamos estar todos comendo merda. Os pesimistas pensan que non vai chegar para todos. Pois, realidade. A realidade é que, dende hai 20 anos, formouse todo un novo colectivo. Eu, hoxe en día, vou a estudios e non coñezo a xente. Pásame o mesmo a min, verdad? Sí. Vale. Entón, coñeceuse todo un novo colectivo que naceu noutra realidade. Ímolo deixar aí, vale? Naceu noutra realidade que, bueno, montaron unha asociación hai uns anos e sentían que as condicións que eran asfixiantes para eles están loitando, non? Sempre meterán aí. Indan que naceran dunha maneira distinta. Porque ao mellor xa entraron pola porta de atrás, sabes? Pero sempre meterán aí como compañeiro. Pero os pés teños detrás, Chariño? Que eu tamén me quero xubilar, como a ti. Entón, sí, eu creo que sí é posible. Que pasa? É un pouco que di Miguel. Tería que cambiar moito. Eu creo que se, imagínate, que se no próximo exercicio, además aquí hai xente de empresas, pode xo dicir, se no próximo exercicio de repente a Televisión Galega mandase 1500 horas de traballo e tivese control lingüístico e tal, claro que se poderían volver facer as cousas ben, porque os que traballan hoxe en día naceron noutra realidade, pero non son malos, non son mancos, son xente que saben facer o seu choio. De mesma, nos arrincamos non de 0, arrincamos de -4. Eles arrincarán de 5, pero teñen o 7 moi próximo, entón teñen moito máis doado de aprender. Ten que haber unha vontade. Unha vontade, o que falábamos a mañá, dese espazo indeterminado político, non? Algúnha cuestión máis? Bueno, pois entón, se non hai ningunha cuestión máis, eu creo que podemos rematar aquí esta mesa, tomamos un descansiño antes da seguinte, si nos dá tempo, aquí estamos, 5 minutiños. Moitísimas grazas, Charo, moitísimas grazas, Miguel, moitísimas grazas, Luís, foi un placer estar con vos este cachiño e tamén, pois, coñecer, non, repasar un pouco esta parte tan importante de conformarnos tamén como cultura, que foi, pois, escoitar, non, a xente de por aí adiante na nosa lingua, que tamén é moi importante que nos falen así de preto. Moitísimas grazas e nada, pois, damos paso. Gracias.
Bueno, pois se vos parece ben, imos dar comezo, imos rematar tamén con esta terceira sesión ou con esta terceira mesa de hoxe. Unha xornada moi intensa na que, como vedes, pois hai unha vez máis 4 persoas profesionais expertas, non? No tema que nos trae hoxe aquí. Vou facer unha brevísima presentación que non sei se inmerecida probablemente porque, bueno, como todas estas cousas non xa se converte en un xénero literario a presentación, pero eu aproveitei a confianza e entón pedinlles ás persoas que me acompañan que me enviaran elas pois un pouco de maneira moi breve como querían ser presentadas. Entón vou empezar por Rosa Camiña, que está aquí á miña esquerda. Están todos á miña esquerda, todas e todos. Rosa quere presentarse así, entón, bueno, en primeira persoa falaba ela, dicía Rosa María Camiña Pérez nada en Vigo en 1962, licenciada en Filoloxía Española e en Traducción e Interpretación, empecé a traducir de maneira autodidacta en 1985 con nacemento da galega e durante anos dediqueime en exclusiva á traducción audiovisual. En 1999 fundei unha axencia de traducción e interpretación con 2 compañeiros do mesmo ámbito e actualmente traduzo de todo, pero nunca abandonei a dobrarse, que é o meu xénero preferido. Vale, e agora seguimos Quenda, que foron eles os que decidiron sentar así, non sei cal é a razón, pero bueno, alternando non é por orde alfabética, non moito menos. Entón, Manuel Arca Castro, que cursou o grado de traducción e interpretación na combinación, digamos, primeira, non? Lingua cara a primeira ou dende a primeira lingua estranxeira inglés galego, e incorporouse no ano 2018 ao ámbito audiovisual, onde exerceu como traductor e asesor lingüístico para varios estudios de obras do país. Verteu para o galego títulos como Annie Hall, Puñais polas costas, non os vou citar todos, Os padriños máxicos, Un desexo novo, e na actualidade imparte clases de lingua galega na Escola Oficial de Idiomas da Coruña. Tamén traballa tamén como actor de dobraxe, faceta en que lles emprestou voz a diferentes intérpretes como Andrew Garfield ou Daniel Kaluuya. Vale, e brevemente, disculpádeme porque temos que deixar que faledes, que é moi interesante. Vou seguir con Xoán Montero, que é profesor na Facultade de Filoloxía e Traducción da Universidade de Vigo, doutor en Traducción e Interpretación pola mesma universidade e, ademais de ter moitos traballos que non vou citar aquí, científicos nos ámbitos da traducción audiovisual e da normalización lingüística, entre os que poderíamos destacar, por exemplo, la traducción de proxectos cinematográficos, modelo de análisis para os largometrajes de ficción gallegos, ou unha última entrega titulada que é tan pequeniño, disculpádeme, El doblaje, nuevas vías de investigación, publicada recentemente, e tamén Intérpretes de cine, análisis del papel mediador en la ficción audiovisual. E na extrema esquerda sitúase Ana María Fernández, que quiso ela que a presentase así, con 20 anos de experiencia como profesional autónoma no ámbito da traducción audiovisual. Na actualidade, compaxina o traballo de traducción para dobraxe e subtitulación accesible en galego para diferentes proveedores da TVG, xunto co de subtitulación interlingüística e supervisión de calidade tanto en galego como en español para as principais plataformas de streaming. É un gusto porque, como vedes, son 4 profesionais e os 4 vinculados á Facultade de Filoloxía e Traducción na que se formaron e na que seguiron algúns deles e outros, pois, evidentemente, emprenderon os roteiros da profesión.
E bueno, pois que eu pois compartín aulas e agora mesmo, bueno, non digo despacho, pero sí corredores, non? Entón, por comezar e por facer algo de síntese, porque creo que estamos na fase, non, na que formades parte da cadea de traballo do mundo, non, da comunicación, é dicir, comunicación, lingua, e poderíamos dicir que mesmo literatura, non, podría haber no traballo do que falamos hoxe, non, tanto no que ten que ver con lingua, pero tamén necesidades, non, de fixación, etcétera. E antes falábamos de dobraxe, non? Pero agora estamos falando de traducción para a dobraxe, pero tamén subtitulado, dicir, outras modalidades, non? Que foron aparecendo nos últimos tempos e os que hai que ir, non? Pois adaptándose. Entón, vamos facer un breve percorrido pola vosa historia recente e, se vos parece, xa vos dixen, non? Antes que non é obrigatorio que respondades a todo, ni moito menos, pero sí que me gustaría que falarades un pouco de como lembrades os inicios da dobraxe, non? Neses anos 90, se que, non? Ou como vivistes eses inicios da dobraxe, non? Cada unha de vos no voso, bueno, pois na vosa situación nese momento, E, bueno, tamén que papel tivo iso na alfabetización, na vosa alfabetización, de ser o caso. Tamén me gustaría, porque ten que ver con este percorrido para chegar un pouco á actualidade, non? Que falarades un pouco de como lembrastes ou como lembrades os inicios do voso traballo, non? Mais adiante. Vale, con iso, pois nada, abrimos unha quenda de respostas. Podemos comezar por Rosa, que seguro que ten Entón, vou facer unha puntualización. A historia. dobraxe non empeza nos anos 90, empeza en 1975. Sí, xa falamos É disso que eu esta son mañá. antediluviana, é dicir, eu procedo das orixes máis orixinarias deste mundo. E como empecé eu particularmente? Pois creo que como varias das persoas que están aquí, cando xorde a TVG non existía este mundo da dobraxe, entón instalouse en Galicia un estudio que mellor xa contaron esta historia, un estudio que se chamaba Imaxe Galega, que fixe unha convocatoria, supoño que no mundo dos dobradores e dobradoras igualmente, no mundo dos traductores, era unha convocatoria a través dun anuncio no periódico que viu a miña irmá e que me apuntou, non sei por que razón, para necesitaban traductores de inglés e francés a galego. Entón había un exame, fomos alá a facelo, sempre, toda a vida recordarei que o exame de inglés era un acto dunha obra de Shakespeare, que creo que era un Enrique, e digo, pero Dios mío do meu corazón, como se lles ocorre poñer isto, non? Pero a min venme moi ben, porque o mellor de galego non sabería tanto, pero de Shakespeare naquel momento sabía un montón, e entón sei que o puiden traducir, e de francés non me acordo. Bueno, e a partir de aí, pois empezaron a escoller a unha serie de persoas, tampouco sei moi ben co que criterios, pero escolleron un grupo de persoas e digamos que contratáronos, non é a palabra, mandabanche traballos que facías na casa e que despois levabas ali. Cando eu digo que son prehistórica, quero dicir que eu traballaba cunha máquina de escribir manual, nin sequera eléctrica, o sea, polo tanto, non gardo as copias daqueles traballos, que eu pensaba, Dios mío, onde estarán? É que non están en ningures, porque deben de estar na trituradora de papel. Eu traballei así, agora pareceme absoluta e totalmente imposible. E de ali pasei moi brevemente a unha máquina eléctrica, pero xa era un mundo que me superaba. E despois dunha insistencia dun amigo meu moi proinformática, pois coa súa axuda comprei un Amstrad, chamábanse aqueles que lle metías aí unha disquetera e que ías facer un café, fervía o café, tomábalo e grababas 3 páxinas, non? A ver, a min parece totalmente imposible agora iso. Recordo tamén que un día, aos poucos meses, por algunha razón, que se me escacharrou o ordenador, ou había que facer unha actualización ou así, quedei sen ordenador uns días. E entón dixen, bueno, pois nada, voulle pedir un amigo que tiña unha máquina eléctrica que me deixe a máquina, e mentres mo amañan, pois sigo traducindo. Fun incapaz.
sorpréndeme moitísimo, porque, o sea, pasara moi pouco tempo e xa non fun capaz de volver traducir cunha máquina de escribir. Iso significa o que nos cambiou, non? Ese proceso da informática. E como se facía aquilo? Pois a ti chegábache o chamábante do estudio. Temos unha película, mandamos o guión o beta, a cinta beta. Mandámocho nun sobre, chegábache a casa, oía, eu ao principio ata creo que a ías buscar ti ali. Porque os mensaxeros chegaron despois. Eu son de antes da mensaxería. Tiña que ir buscala lá, traía a casa, facía a man, e cando acababa, metía nun sobre, collía o tren, viña a Santiago, ata os Quilos, deixaba iso. Cando entregabas, había tamén uns lingüistas no estudio que sí que estaban contratados por eles, e tamén facían unha serie de correccións, depois pasaban ali á tele, tamén ao servicio de corrección lingüística, etc. Pero todo era así, como moi, non sei como dicilo, moi pedestre, pero despois chegaron, había unha cousa que eran mensaxeiros e que chamabas a casa que viñan que che levaban a película, non? Pero creo que foi un momento moi creativo aquel. Seguramente, se eu vise agora os meus textos, estaban cheos de erros, cheos de calcos, cheos de frases pesadas, pero aprendías moitísimo traballando a base de típex, claro, non podías estar tirando folios, 30 folios, agora colles de folios, elimínalos e punto. Ali non, porque non tiñas ni tempo nin papel para tanta cousa. Pero creo que tanto da parte do mundo da dobraxe, dos devoradores como dos tradutores, que tamén axustábamos naquel momento, porque fixeran un cursiño para nós no que che ensinaban a axustar un pouco en que consistía o mundo da traducción para a dobraxe, que é un mundo moi específico. É sumamente interesante, por outro lado, como vos saberedes todos os que estades aquí, non? Creo iso, que como non tiñamos ferramentas, e como era algo, había algunhas persoas que traducían, que empezaron a traducir para a dobraxe, que si eran escritores, non? Recordo algúns que agora non vou mencionar, pero eran escritores, tiñan un manexo da lingua alta, e un manexo de galego alto. Despois había outros como a min que se cada non tiñamos tanto iso, pero eu era unha cinéfila entusiasta, e iso a min axudoume moito. Bueno, e unha gran amante de literatura, iso tamén axudou moito. E entón empezabas, pouco a pouco, ías aprendendo, ías, non sei, como desglozando todo aquilo ata chegar a unha segunda etapa posterior da que quizáis tamén poidan xa falar eles, digo eu. Cedolle a palabra a quen queira. Ben, nada, bueno, hai como dúas preguntas aquí, non? Os inicios, non? Da dobraxe e despois os inicios do traballo. Nesta parte vou me centrar nos inicios da docencia e investigación, non? E, bueno, respecto, obviamente, o inicio da dobraxe desde o punto de vista da normalización lingüística, obviamente xa se falou aquí a mañá, e non cabe dúbida, non? Que a dobraxe resultou ser unha ferramenta indispensable, non? Para a normalización e prestixio da lingua, non? Fixo posible, non? Como apuntaba Dobao esta mañá, un universo fílmico, lingüísticamente normalizado, axudou a un cambio de actitude, ao igual que potenciou a implantación dun estándar culto, creou unha industria cultural, non? Da traducción audiovisual ao galego, e resultou, obviamente, fundamental para a transmisión xeracional por medio dos contidos dobrados, non? Sobre todo para o público infantil. Isto creo que resultou todo, non? Que parece que falamos da prehistoria, non? A pena é que teñamos que falar en pasado, non? Por iso que eu creo que esta xornada, non? Está ben, e agora que? Ben, agora creo que debería haber un cambio político. Non digo de partido, pois está gravando isto, non digo de partido, un cambio de mentalidade política, non? Quero dicir, poden quedar os mesmos, pois que supoño que quedarán, pero un cambio de mentalidade política. Por qué? Porque eu creo que neste momento creo que os tiros, non? Os camiños e os vieiros que temos que seguir van polas plataformas digitais. Van polas plataformas digitais e non tanto pola canle televisiva, que obviamente continúa a ser importante, pero creo que se debería apostar por un maior coñecemento, publicidade, difusión
da plataforma galega. Non? Eu creo que debería ir por aí desde o punto de vista do que ven sendo a canle pública e despois tamén apostar, obviamente, e publicitar aquilo que ten que ver coas plataformas digitais que non son públicas como Netflix, Prime Video, HBO, etc. Con respecto ao inicio da docencia, obviamente, eu creo que houve un cambio significativo nos planos de estudo, cando se cambiou o plano de estudos primeiro dos graus en traducción e interpretación e se comezaron a implantar as materias de traducción audiovisual. Obviamente, sería moito máis interesante facer materias de traducción audiovisual tanto para a dobraxe como para a subtitulación e non metelas todas nun pack en 60 horas que neste momento creo que son 48, ¿no? 48 horas que se imparten de docencia. Ora ben, este cambio de plano de estudos ao longo do tempo tamén trouxo, non sei, eu non creo que teña que ver única e exclusivamente co galego, eu creo que ten que ver coa desmotivación en xeral do estudantado, non? Eu lembro no ano 2007, cando se organizou o Congreso, non? Primeiro Congreso de Traducción para a Dobraxe en Galicia, País Vasco e Cataluña, en Vigo, había 195 estudantes que asistiron durante 4 días, da mañá á noite, non? Da mañá á noite. Iso a día de hoxe é impensable. A día de hoxe vai un ou dous, entón é moi difícil organizar nada. Non? Entón hai unha desmotivación, unido ao feito de que unha das combinacións lingüísticas, por exemplo, que foi a de francés galego, pois a Xunta decidiu cortala por falta de alumnado. É que neste momento, na actualidade, a combinación de inglés-galego ten 8 alumnas. 8 alumnas tiven este ano, por unhas prácticas que se fixeron de dobraxe. Non? Entón, son 8. Quero dicir que realmente do que sae dos graus en traducción e interpretación a día de hoxe sería 8 persoas. Non? Entón, moitas veces falamos da calidade, pois, bueno, pois a calidade ven un pouco tamén da formación, da falta de interese, de moitas podas. Non? Pero, bueno, ainda así, obviamente, é positivo este cambio, non? Nos planos de estudo da introducción destas materias que, por exemplo, cando eu cursei traducción, pois non existían. Quer dizer, había unha traducción xeral, había unha traducción económica, unha traducción xurídica, pero non existían materias como traducción audiovisual. Con respecto á investigación, teño que ser moito máis crítico, pero moitísimo máis. Seguimos igual que no ano 85. Seguimos en unha ferramenta informática que axude as novas xeracións que veñen e mesmo os que están. Cando temos 40 anos de textos e textos e textos traducidos para a dobraxe, onde podería haber unha ferramenta informática moi fácil de facer con aliñamento de textos, de tal maneira que unha pasaxe en inglés debería dar unhas 800 formas de como se traduciu en galego, e continúa sen haber. Continúa sen haber un libro de estilo. Xa non sei se a día de hoxe ese libro de estilo en formato papel sería o ideal, pero cando menos unha ferramenta de normalización lingüística. Segue a ser moi difícil investigar para o ámbito da traducción para a dobraxe. Eu que o fago teño que botar man pois de Charo, de Moncho, de Manuel, teño que de Rosa Moledo, de Rosa Camiña, dase a dos profesionais, pero pola parte da institución pública, portas totalmente pechada. O sea que seguimos igual. O único momento que vin de aperturismo foi na época do bipartito. Porque eu lembro que a miña tese, lembro perfectamente, obviamente, trataba sobre os proxectos cinematográficos, que atopei no CEGAI, na Coruña. E cando vin por primeira vez un proxecto cinematográfico, quitaronmo da man. Dixeme, isto non o podes ver, pero como non o podo ver se se paga con diñeiro público? E foi na época do bipartito, na Axencia Galega do Audiovisual, a Axencia Galega do Audiovisual, que estaba aquí en Santiago, que trouxeran toda esa documentación, e que por primeira vez me deixaron ver e consultar. Obviamente, tiven que asinar un papel, en conforme era con un fin investigador, e puiden ver os proxectos cinematográficos, puide ver o que vale un ramo de rosas para o cine, que é moitísimo.
todo vale, todo custa moito, non? E poden ver todo iso, poden ver as cartas entre os directores, distribuidoras, concellos, bueno, toda esa documentación. Para min foi iso unha época de moita aprendizaxe e moi valiosa, claro. Despois chegou a gran crise no 2010 e houve que tirar cara a outros lugares durante un tempo, especialiceime máis, chegou iso a época da crise, baixou o volume de traballo moito, entón acabouse o meu contrato ali. E aí especialiceme en subtitulación durante moitos anos, onde tamén traballei en traducción en subtitulación accesible para a TVG tamén, en subtitulación interlingüística para outros clientes. E agora, desde hai uns anos, volvín a dobraxe encantada da vida, porque me encanta traducir para dobraxe, unhas cousas que máis me gusta facer. E tamén colaboro con Estudio de Dobraxe de Galicia facendo traducción para dobraxe. Aí estamos, na loita. Manuel. Pois eu, como podedes intuir, non estaba cando comezou a dobraxe en Galicia, non podía estar, nin sequera era un proxecto de vida. Pero sí que teño recordos na infancia. Eu era un neno moi rariño, moi raro. Pensaba que os demais eran como a min, pero non, era eu así, senlleiro, por dicirlo de alguma maneira. E reparaba moito en como o galego que se falaba na miña casa non era o galego que había na tele. Era un galego diferente, porque tiña unhas palabras que non se usaban na miña casa, tiña unhas expresións que non se usaban na miña casa, tiña outros matices que, en fin, que non eran nin mellores nin peores, pero eran distintos. Entón, de alguna maneira, supoño que iso foi o que desencadeou en min este amor, mesmo diría obsesión, polas linguas e polas variedades que teñen as propias linguas. Entón, sempre me pareceu que a dobraxe sempre intuín que tiña unha calidade lingüística excepcional. Eu permitíame ver, non só nos debuxos animados, tamén nas películas. Recordo que esa era a época dos Harry Potter, que dirixiu Charo, que está aquí presente, traduciu María Alonso Seistedos. Podías ver calquera universo, un pouco que dicía Antón Dová hoxe pola mañá, non? Que todas as situacións comunicativas do universo son posibles grazas á dobraxe en galego, non? Quer dizer, grazas á dobraxe contadas en galego. Entón, foi como encontrei así na adolescencia os vídeos do congreso do 2007, precisamente, e puxeme en contacto coa excelsa, maravillosa e admirada amiga María Alonso Seistedos, quen me dixo: non te metas nisto, porque esta cousa era xa a crise, non te metas aquí non, neno, aquí non. Pero eu, un santúzar, ali me fun meter e metínme en traducción en galego con idea de ser traductor de dobraxe. Durante a carreira, pois, pensaba eu, non sei, as profesionais que levan toda a vida, coñecín a Rosa, levan toda a vida traducindo, non teñen traballo, vou ter eu aquí este pipiolo que... Pero tiven sorte porque lle escribín a Laura, que está aquí presente, de SDI de Santiago, fixeron unha proba, gustoulles, e empecé a traducir. E a primeira película que fixen foi unha de Paul Thomas Anderson, creo que é o nome do director, Puro Vicio, que a pesar do título non ten nada que ver, non é o que pensades. É un título horrible, non é un bo título. O original é Inherent Vice, e calcouse o título da versión en español. E aprendín bastante tamén cando chegou o informe da corrección desa película, porque aí empecé a entender, de alguma maneira, e sinto dicir algo así, pero a ver se me sei explicar, que o que eu aprendera na facultade estaba moi ben, pero o mundo real ás veces é outro. E un ten que adaptarse ao mundo real se quere comer e se quere vivir. E o mundo real, pois, ten os seus matices e un ten que ir aprendendo. Entón, eu, desde que empecé a traducir, aprendí moitísimo. Non só das propias traducións, do propio traballo de reflexión lingüística e cultural que faz, aprendes de todo, todos os días, senón dos compañeiros. Descubrín xente maravillosa, que hoxe en día son dos meus mellores amigos, sin ninguna dúbida, e aprendín deles
digo isto non para contar a miña historia persoal, senón porque son persoas, todos eles teñen unha historia, teñen un nome propio e merecen que neste momento de inteligencias artificiais reivindiquemos esa inteligencia humana, esa inteligencia natural. Entón, sí que encontrei, cando cheguei á dobraxe, pensei que as cousas estaban máis claras entre os profesionais, pensei que eles que levaban toda a vida, o que dicías agora un pouquiño, Xoán, pois traballando nisto que non terían este tipo de dúbidas de eu non sei se isto se verá, estará, se lles gustará, isto non sei se será adecuado neste contexto. Percibín, non quero dicir inseguridade, pero sí incertezas, non era capaz de entender como isto non está resolto, como non hai un libro de estilo. Porque eu xa descubrira tempo atrás a maravillosa ferramenta que ten TV3, o ESADIR, que non sei se o coñecedes, o portal lingüístico, é unha maravilla. É unha maravilla, e mesmo para traducir ao galego é útil. Pero non só para traducir audiovisual, para traducir literatura, para traducir textos xurídicos, é unha maravilla, unha especie de fundeo, pero máis centrado na propia comunicación do ámbito audiovisual. En fin, unha maravilla. Entón, non sei se respondín á pregunta, pero de alguma maneira esa intuición que tiña desde pequeno creo que se foi confirmando, é dicir, a crenza, a idea de que a dobraxe en galego é a ferramenta máis potente que tivo este país para chegar input lingüístico ás xeracións de falantes que, quer sexan galegofalantes, quer non, pois naturalmente poden ver enriquecido o seu patrimonio lingüístico. E mesmo teño a sospeita, naturalmente unha afirmación que non podo demostrar, pero que se o galego subsistiu unha xeración máis entre esa xeración xabarín, se aínda falan galego con certa dignidade, con certa soltura, con certa sen medo, digamos, é grazas á dobraxe. Bueno, xa adiantastes algún tema, non? Que tamén estaba un pouco xa previsto en algunha das preguntas, entón tamén podemos avanzar nese sentido, se vos parece. A ver, fixéronse moitas cousas moi boas, non? Con moita dificultade, nisto coincidimos xa nas anteriores intervencións, non? Tamén esta mañá. E, bueno, detectades, evidentemente, non? Carencias, eivas, non? Ainda que, como insisto, avanzamos, non? Tamén as condicións laborais creo que non son as mesmas, é dicir, que por un lado, non? Había, pois, escaseza de ferramentas, non? Que probablemente agora existen, ainda que non sexan todas as que queremos, non? E gustaríame entón que falades un pouco das condicións laborais, polo menos das persoas que estades en activo traballando, non? Bueno, pois, como traductoras para dobraxe, subtitulado ou ben para estas novas modalidades, como decía antes. Bueno, non sei se neste caso son a persoa idónea para contestar a isto, porque como dicías na presentación, eu fundei hai, Dios mío, 30 anos unha empresa cun par de amigos que tamén se dedicaban á traducción para dobraxe, entón a partir dese momento, como evidentemente da traducción para dobraxe non se podía vivir, era absolutamente imposible, empezamos coa dobraxe como traballo fundamental, pero fomos derivando cara a outras cousas, non? Pero, de todas as maneiras, eu sigo facendo dobraxe, encántame traducir para dobraxe, é o que máis me interesa, o que máis me fai sufrir e co que máis gozo tamén, non? Pero houve un momento determinado, a causa da crise, da baixa das tarifas, das condicións leoninas, das presas, que nos decidimos que, bueno, que non íamos aceptar xa certas condicións. Tamén é certo que tiñamos outros campos no que traballar. Pero entón deixamos de traballar con varios estudios, os máis importantes, actualmente só traballamos cun estudio que, digamos, aceptou as nosas condicións, tanto económicas, razoables, pero bueno, pero non a explotación, e tamén de tempo, o sea, temos unha relación moito máis fluida, moito máis agradable. Entón, nese sentido, eu limito-me a iso. Non coñezo realmente as condicións nas que traballan agora xente. Eu sigo traballando naquela primeiro cadro, aquela primeiro modelo de 65 caracteres, 20 liñas.
20 espacios, perdón, 60 caracteres por liña, 20 liñas por folio. Supoño que iso xa non se fai en ningures, porque agora sí que moitas veces que se traduce en Excel e tal. Paréceme, para mí sería imposible. Non, bueno, imposible, todo o mundo empeza, despois acaba facendo as cousas. Ese tipo de programas non os traballo. E a estas alturas da miña vida, que igual que Charo estuve esperando botar o pé fora canto antes, xa non vou empezar a coñecelos, non? Entón, claro, esas son unhas condicións, supoño que non son as habituais para a xente que se dedica exclusivamente a dobraxe. Iso respecto ás condicións laborais económicas, non sei se queres... se te refires tamén ás outras, as das ferramentas, ou... Bueno, un pouco que... A ver, claro, non ten absolutamente nada que ver as ferramentas das que dispomos hoxe das que dispuñamos cando empezamos. Cando empezamos non había absolutamente nada. A ver, as normas ortográficas galegas son o 82, a dobraxe empeza no 85, e que non había nada. Eu creo que a gramática de Rosario Álvarez saiu que... 86. No 86. O sea, non había absolutamente nada. E, por suposto, que o que non había? Internet. Internet cambiou a vida para todo o mundo, na traducción infinitamente. Para ben e para mal, quero dicir, evidentemente para ben, pero tamén incidiu en que todo tiña que ser máis depresa. Pero antes, eso, o non ter algo así que hoxe nos parece inconcebible, ti tiñas primeiro que consultar centos de miles de dicionarios, de enciclopedias, de cousas moi especializadas. Despois tiñas que ter moita creatividade para solucionar certas cousas e despois tiñas que acudir a quen sabía. Eu pasaba a vida chamando os coñecidos, este especialista en paxaros, este ten un barco, este ten un piloto de avión. Sigo a facelo, Porque, claro, unha cousa eu sempre digo, unha cousa é que ti, incluso en internet, cos libros publicados, coa bibliografía que teñas, ti podes saber como é algo. Pois o béisbol. Coñeces as regras do béisbol, sabes como se xoga, coñeces as medidas do campo, pero que se di? Que din os xogadores de béisbol? Que din a xente que escala o Everest? Iso, o que se di, eu, gracias a Dios, coñezo a un piloto de aviación, que parece unha chorrada, pero cales son as ordes que se dan para aterrar, para despegar, para tal... Bueno, todo iso é rarísimo que encontres. En internet podes encontrar frases soltas, pero todo ese proceso ou coñeces a quen realmente o vive ou non és capaz de traducilo tal e como ten que ser. Non digo xa con corrección, sino tal e como é, que iso é outro debate. Iso é outro debate moi profundo. Pero a realidade é esa. E iso era absolutamente imprescindible antes. Hoxe en día, segues recorrendo eu polo menos fago a esa xente, pero claro, vas primeiro a internet máis ou menos solucionache, vas tirando. Pero outro é mellor, porque outro é real, outro non está transferido, outro non está retocado ou manipulado. Entón, é que para min a naturalidade é a clave de todo este traballo. A naturalidade que marca a original, que o mellor non é natural, eso é outro. Sempre recordo, e remato con isto, unha vez houve un estudio hai moitos anos que me chamou e dixo, ai, mira, quero que traballes para nós, porque nos din que és moi boa, tal e cual, ai, que amables, que tal, que cual. Bueno, fixe un par de películas, moi ben tal. E de repente, dixo, esas cousas eu creo as entre comiñas, non? Entón, de repente chamame, ai, mira, que temos aquí un montón de retakes nesta película, temos un problema, non de retakes, xa previos a eu creo que xa era previo a corrección, non? A revisión. É que non lle sai, que hai moitos problemas, claro, o director di que isto non está ben, que non sei que... E claro, ti que nos viñas con tan boa fama e tal, e entón aquí como te explicas iso? Claro, pero o problema é que aquela película, o nome non vou recordar, porque eu xa non recordo ningún título ni ningún nome, era un experimento fílmico, un experimento fílmico no que se pretendía recrear o mundo egipcio, pero dende o punto de... Era de... Dios mío, Swarovski ou non sei que, xa non me acorda. Pero claro, e aquilo todo era irreal. As maneiras de falar
era extraña a propósito, e a miña traducción era extraña a propósito. E claro, non eran capaces de velo. Iso, o sea, é original o que marca a túa traducción. Pero claro, tens que ser consciente diso. E isto non viña nada neste momento, pero é o que me saiu. Vale, veña. Bueno, eu referíame non tanto ás ferramentas lingüísticas, non? Das que xa falamos algo, sino tamén das ferramentas, digamos, bueno, na mellora do traballo. É dicir, si podemos atopar relación entre as ferramentas técnicas, non? E que iso é igual a mellora, non? Na calidade, digamos, de traballo e na vosa calidade de vida ou nas vosa, digamos, nos aspectos profesionais. Ou si a exixencia, non? Como comentábamos antes, non? Tamén vai en detrimento da calidade en moitos casos, non? Un pouco por aí, era a idea. Eu a miña sensación en canto a recursos, ferramentas, por suposto, tal como estamos hoxe en día, non ten nada que ver con... Eu non empecéi co Betacam nin co VHS, non? Pero si lembro pois que só tiñamos o Volga, por exemplo, cando empecé como correctora, como revisora no estudio de dobraxe, entón era o único que había online, despois en papel todo, non? Entón, claro, diso ao que temos hoxe en día, temos moito máis material ao noso dispor. Non é... dabondo nunca é, sempre nos gustaría ter máis ferramentas para consultar sobre ortotipografía, que hai manuais de estilo dun lado ou de outro, tes que ás veces recorrer os de outras linguas para traelos ao teu terreo, procurando evitar calcos, etc. Non? En canto a ferramentas, pero aínda así, aínda que nunca son abondas, estaría ben, estamos moito mellor do que estábamos. Para min, a miña sensación sobre o traballo diario na traducción para dobraxe, tamén para subtítulos, hoxe en día, pero en concreto para dobraxe para TVG, que é o que nos une aquí a maioría, é que eu sinto que o traballo, todo ese traballo previo que se fixo desde os anos 80, partindo da nada, como dicides agora, que me parece impresionante, e pareceme fascinante, como me gustaría poder estar naquel momento para presenciar todo aquilo, con todo ese traballo que se fixo conxunto de todos os profesionais, cos lingüistas, co departamento lingüístico, hoxe chegamos a un marco no que eu me sinto cómoda. É dicir, cando recibo unha traducción para dobraxe, sei o que se espera desa traducción, sei o que esperan da miña traducción, teño un marco que aterme, con certa marxe de manobra, e aí onde esa marxe de manobra é a que ás veces é problemática, non? Pero eu sinto que a teño, é moi importante, porque esa marxe dentro do marco é o que me permite desenvolver a miña creatividade, que é importantísimo isto, porque traducir non é pasar unha idea unívoca dunha lingua A a unha lingua B. Hai moitos camiños polos que podes ir, e algúns son máis acertados que outros. Hai moitos resultados posibles, e uns poden ser máis acertados que outros. Entón, que eu sinta unha seguridade a hora de traducir, porque a traducción é un proceso que leva o seu tempo e non, comentábamos outro día, non aparece dándolle a un botón en produción a traducción, non? Senón que é todo un proceso moi humano, un termo importante hoxe en día, é moito máis complexo que unha ecuación, na que para pasar de A a B hai esta solución só, non? Entón, eu persoalmente síntome cómoda, e penso que é importante perder ese medo. E o medo é a palabra clave aquí, porque é certo que ás veces xorde o medo. O medo, porque cando traballamos Por que xorde medo ás veces? Porque cando traballamos nun sistema, o sea, tal como está concibido o sistema de supervisión da TVG neste caso, en moitas ocasións sentimos que é un sistema demasiado punitivista, demasiado punitivo. É dicir, o feito de que a revisión se faga cando o produto está pechado, rematado, e veña de volta, iso implica que, cando hai que facer retakes, iso implica o custo económico que falábamos antes. Ese custo económico provoca unha fricción, é inevitable.
entre o estudio de dobraxe e a persoa que se ocupou da traducción, cando os retakes veñen da traducción, obviamente. Entón, esa fricción é un pouco inevitable. Logo, depende de como se manexe, claro, pois podémonos sentir máis ou menos cómodos ou incómodos os responsables da traducción, non? Entón, ás veces sí que pasa isto de, por medo, o retake, pois case que non me vou arriscar, vou ir ao seguro. E iso, ao final, vai en detrimento da creatividade, da originalidade, que moitas veces son o que marcan a diferenza entre unha traducción para dobraxe que marca e que deixa unha pegada e unha máis normaliña. Ese medo pode facer que pois iso, que nos encorsetemos, como dicía Paulino pola mañá, non? Entón, eu, claro, non sei se é posible isto, pero no mundo ideal eu imagino un escenario no que se fixese unha revisión previa dos guións antes de entrar na sala. Isto non solucionaría o 100% dos problemas, pero na miña experiencia traballando en supervisión de dobraxe para outros clientes, nas que sí se facía isto, unha revisión previa do guión e despois unha revisión da mestura, o 99% dos problemas lingüísticos, e isto era en español, porque en español tamén hai que facelo, imos lembrar isto, non só en galego hai problemas lingüísticos. Entón, o 99% deses problemas lingüísticos quedaban solucionados. Na revisión das mesturas había que regravar moi pouca cousa, algún detalle, algunha cuestión técnica, pero a maioría dos problemas quedaban solucionados. Outro problema no que non pensara e que hoxe comentamos na comida con Charo era que se ese paso previo a entrar na sala de revisión vai coutar a creatividade na sala, entón xa non o vexo tan positivo, claro. Se logo na sala a mensaxe vai ser isto xa está revisado, así que non se toque. Entón tampouco me gusta esa idea, claro. Claro, fórmula máxica sei que non hai. Eu lanzo ideas así posibles, non? Sí. Entón, perdón, só unha cousa máis que tiña o chuleta. Isto non estaba preparado, pero un pouco sí. Entón, neste sentido, como sei que o modelo non, o sistema non vai cambiar dun día para outro, penso que unha maneira de intentar paliar estes problemas pode ser mellorar a comunicación, mellorar a colaboración. No momento en que poidas intuir que algo é potencialmente perigoso, pois enviar consultas. Tampouco quere dicir isto que teñamos que estar preguntando absolutamente todo, non? Dentro do que é razoable, pois se nos toca usar neoloxismos, se nos pasa como o caso que comentas ti, Rosa. O mellor avisar disto ou explicar que pasaba isto podría evitar ese problema. O da película que me dicías, non? Que se chegara con todos eses retakes. O mellor, se houvese unha comunicación máis fluida... Había unha serie de complicacións. Pero a ver, se ti és o director da película e ves esa película e analízala, sabes de que vai. Ás veces estamos por suposto que nos van a entender. Non, hai cousas que teñen que ver co traballo. O sea, quero dicir, ti tes que eu traducín desa maneira porque non é original desta maneira. Se ti és o director, se és un dobrador que chega de repente ali e ninguén te explica nada, pero home, tens que ter unha certa cultura fílmica. Eso para min é fundamental. Para traducir, para dobraxe e para traballar en dobraxe hai que ter cultura cinematográfica. Eu creo que as novas xeracións moitas veces non a teñen. Explicar escollas, explicar... Eu, a verdade, nas miñas traduccións, o N da T, ás veces creo que son un pouco pesada. Pero, cando que pode haber algo que poida non entenderse, eu poño unha nota no guión. Pero que iso non... Claro, tenías que ver a película. Non, claro. Ocorría porque iso non eran frases determinadas. De o mellor, para evitar os danos, pois igual explícalo de antemán. O mellor non era o caso, pero quero dicir que, como aí son outras cousas, que non tens que traballar cuñando neoloxismos ou usando unha derivación que me queda aí estupenda, pero claro, non estou segura de se me van a aprobar. Bueno, que eu procuro traballar sen medo, os meus anos eu xa traballo sen medo. Eu procuro tamén. Eu enténdote, porque tamén pasei por esa etapa. Pero hai momentos nos que dis, pois isto que me parece estupendo e fantástico, o mellor, despois de eu darlle 1000 voltas, chega alá e teño unha opinión diferente, porque a mí isto tamén me parece importante, é que o cliente final
ten dereito a establecer as súas escollas, incluso subxectivas. O importante é que esas escollas subxectivas a mí me veñan como recomendacións e como eu prefiro así, pero que iso non implique para o traductor unha penalización grave. Iso que quero dicir? Entón, unha comunicación fluida que a min me deixe claro cales son as preferencias, incluídas as subxectivas. Sí, a comunicación debería existir sen ninguna dúbida. Entón, no momento en que eu intúo que vai haber algún problema, pois penso que o ideal sería poder establecer unha canle de comunicación fluida, na que aprobar as cousas de antemán para evitar o retake, o temido retake, que é o que queremos evitar todos, non? Ben, pois eu podo dicir que o traballo da traducción é moi solitario para o creativo que debe ser. Iso ten incidencias tamén no estado de ánimo e, polo tanto, na feitura das traducións, no resultado das traducións. Eu sí que boto en falta ferramentas lingüísticas. Para empezar, boto en falta unha gramática da Real Academia Galega. Non sei a que porta máis teño que petar para pedir isto, pero un proxecto que se encargou no ano 2000 e que non estea terminado no ano 2026, por favor, precisamos unha gramática prescritiva, unha gramática académica, unha gramática que nos oriente, por favor, necesitámola. Xa non falo de ortotipografía nin de cuestións que tal vez, non sei, respondan máis a un libro de estilo, pero unha gramática do galego común, do que entendemos como galego estándar, que unha gramática moderna, á altura das linguas da nosa contorna, é imprescindible. Eu non entendo como non é unha exixencia de país, non sei, temos que encher o obradoiro de xente reclamando unha gramática. Queremos gramática. É a miña obsesión. Ben, Organiza. E, por suposto, un dicionario que non sexa un dicionario de primaria. Que un dicionario de primaria está moi ben, pero non chega, non é abondo para traducir. Precisamos un dicionario que teña máis marcas, que teña máis remisións, que teña maior número de sinónimos, que afine na semántica, nos usos da lingua, na pragmática. Necesitámolo, porque é que eu teño a miña percepción como falante, evidentemente, grazas ao galego da miña familia, que é un galego herdado desde hai milenios, nada menos. Pero non chega. Non chega porque é o que falamos. No cine danse todas as situacións comunicativas habidas por haber, as que existen, as que non existen, as que se imaginan. Entón, insisto, precisamos este tipo de ferramentas. E despois, sí que me gustaría indicar que eu, efectivamente, son traductor de formación, traballei de traducción, e tamén son actor de dobraxe. E sí que percibo que o traballo na sala, o traballo de actor de dobraxe, é un traballo en que un non se sente tan só, porque está acompañado, cando menos, por un director de dobraxe e un técnico de son, que non é pouco. Entón, aí sí que se permite que haxa unha transmisión de coñecementos. É dicir, eu empecé a traballar con directores que levaban moitísimos anos no sector. Entón, o seu coñecemento, ali onde eles fallaron, non me permitiron fallar a min, porque me aprenderon o seu bo facer. Pero no caso da traducción non percibo isto. Percibo que todo o coñecemento que sabe Rosa, todas as veces que Rosa tropezou e que se levantou, non ten maneira de transmitírllelo ás novas xeracións de tradutores. E para min iso é un problema, porque percibo que nas novas xeracións de tradutores ou tradutoras danse dúbidas que xa están máis que resoltas polas xeracións anteriores. É unha pena que non haxa esa transmisión, porque todo ese traballo que xa está andado, ese camiño que xa está feito, ostras, sería interesantísimo que se aproveitase ese coñecemento. Por unha parte, vindo da propia institución principal, que é a Televisión de Galicia, a CESAG, non? Por medio dun libro de estilo, polo que sexa, que, por certo, hoxe comentábanos Paulino, que a ver, non quero poñer palabras na súa boca que ele non dixo, entón, entre aspas, por favor, pareceume entenderlle que ás veces o problema de non elaborar en un libro de estilo respondía a unha diverxencia de criterios, non? Que tenían que poñerse de acordo entre eles para sentar algo así, algo parecido dixo, non? Se non me engano. Pois, maravilloso, perfecto, é que o avance na sociedade, o avance cultural, nace daí,
do enfrontamento de ideas, do contraste de ideas. Eu podo non estar de acordo con, non sei, con Charo, mesmamente. Cantas veces eu tiña unha idea na traducción, ela tiña outra na adaptación. E falando, pois acabamos por entendernos. Eu entendo o seu punto de vista como directora, ela entende o meu como traductor, respetámonos mutuamente e aprendemos un do outro. Tamén vai ligado ao que dicías da diferente idade da xente coa que te rodeas no sector, non? Ben, e tamén son da opinión, isto dio a miña amiga, a traductora Isabel Soto, que se dedica á literatura, ela afirma que non podemos, sempre temos que traballar un chanzo por riba. É dicir, non entender que o resto da xente, a xente que vai recibir a nosa traducción, non quero dicir consumir, porque non me gusta nada falar de consumo, porque non falamos de consumo de consumir vou ao cine consumir unha película, non dicimos iso, a que non? Vou a unha librería, que vou consumir un libro, tampouco dicimos iso. Pois a min consumir producións audiovisuais pois non me gusta, porque dá unha idea de mercado coa que non empatizo. En fin, que fala ela de estar un chanzo por riba, de non pensar que a persoa que recibe o receptor a traducción é máis parvo que a ti. Ao contrario, é máis intelixente que a min, polo tanto merece un respeto e merece unha altura intelectual e digna desa produción cultural, que moitas veces, pois iso, precisamente aí está a dificultade de trasladar un produto concibido noutra sociocultura, que non é a nosa. Non sei se fun claro, pero intentei. Eu quería facer un inciso, non sei como expresalo ben. De acordo, que se poden transmitir moitos coñecementos, que evidentemente unha gramática é necesaria, un libro de estilo, etc. O de prescriptivo, descriptivo, unha guerra que tería eu por outro lado. Pero unha prescripción que naza da descripción. Claro, unha gramática actual e moderna, unha gramática descriptiva, o sea, a fala existe, a gramática describe. Claro, naturalmente. Pero o das dúbidas, se alguén pensa que tendo acceso ao todo que se fixo antes vai resolver que dis, moitas dúbidas que xa están resoltas cos traballos anteriores, digo, cheu, que non. Eu levo petando contra as mesmas dúbidas e os mesmos problemas e as mesmas palabras, como merda traduzo isto aquí agora dende hai 40 anos. Digo, non é posible, o sea, levo 40 anos dándome de cabeza contra esta expresión e non por qué? Porque non está no mesmo contexto, porque non é o mesmo traducir algo de esta expresión colocada nunha persoa de hai 30 anos que a que está agora. Porque non hai ecos, porque o mellor naquel momento en que eu traducín isto desta maneira, ecoágame co resto, pero agora non me... É que eu de verdad paso así a vida, digo, pero aí debería de dar yo un botón e saírme, pero non me sae, a mí non me sae. Sí, é porque nos encanta romper a cabeza con estas cousas, pero falo de cuestións que demostran que non temos un sistema cultural normalizado. Por exemplo, bucks, en inglés, son os dólares, dito de maneira informal. En castelán habilitaron hai non sei canto tempo pavos. En galego, témolo claro iso? Non. A estas alturas da película, nunca mellor dito, non o temos claro. Todos poñemos dólares. Claro, dólares, pois non vale, pois, claro. Ninguén se atreve a poñer outra cousa, certo? Home, eu poño follatos, non sei se os demais se atreven ou non, por exemplo. Pero eu creo que, a ver, ao final, vamos un pouco ao tema de sempre, non? Quero dicir, que non se aproveita, que non se aproveitou, non? Ou que non se aproveitou, non se está a aproveitar ese material todo audiovisual, non? Entón, bueno, a mí gustaríame facer un chamamento, xa que é agora que, non? Que pon aquí o... É agora que... facer un xa se dixo, non? Un xa se dixo, en vez de un... É que xa... Sí, é que realmente é que pode existir. Existe un proxecto na universidade sin colaboración da TVG, o proxecto Veiga, no que realmente con moi poucas longametraxes ti podes ver como se traduciu, está ligado á imaxe, quer dizer, imaginar iso coa dobraxe. Iso sería unha ferramenta maravillosa. Quer dizer, claro que crearía dúbidas, claro que habería dúbidas. Washington, ti clicarías a palabra e apareceríaxe en cantas películas apareceu e como se dixo. Pode ligarse á imaxe. Quer dizer, é que é viable facer un grupo de traballo, un grupo de investigación con iso. É viable, Beni. É viable, señora responsable do Consello da Cultura Galega. É viable, Ana Luna. É viable, Moncho.
Sí. Non hai fronteiras. Quero dicir, é que é posible. Sí, eu creo que é posible, e de feito é máis. É que eu creo que mesmo pode haber orzamento para iso. É que eu creo que pode haber orzamento para facer ese proxecto. Un xa se dixo. Xa non sei se nos outros ámbitos de informativos, deportes, etc. Mas no da dobraxe é posible. Ti terías algún problema en que os teus guións traducidos servisen de ferramenta para ti mesmo cando te esquezas do que xa traduciches? Claro. Home, estaría estupendo. Claro, pero é que iso é fácil, é que témolo corpus. Xa. Témolo corpus. Por que non está? Claro, é que aí está, é que a ver. Non, eu xa non sei se é unha IA. Este é outro tema. Xa non sei se é unha IA, pero realmente esa dúbida que tiñas non a terías. Porque, pois mira, no ano 82 traducius así, no 2003 así, tal, nesta película. Quero dicir, sería moi fácil. Despois de estar... Non rompes ti a cabeza, non? Non, pero falamos de termos, falamos de culturemas, digamos. Si, entendo. Claro, Teríala que romper igual, porque despois gustaría ou non. Romperíala ou achegarías outra nova proposta que sería... Claro. Quer dicir que iso sería o positivo. Mas non está. Entón, é viable... Bueno, si é Sí. posible ou viable, non? Queda pendente, non? Para que nos poñamos de acordo. Claro, eu quería dicir agora que despois de escoitar os meus compañeiros doume conta de que na miña resposta peco de... Claro, para min o marco está claro porque eu entrei da mellor maneira posible neste mundo, que foi revisando as compañeiras, o supervisar o traballar como supervisora de calidade e logo recibir tamén os informes, pois precisamente recibía ese feedback directamente. Mentres non se consiga isto, que desde logo creo que sería moi interesante, moi necesario, o que acaba de propoñer Xoán aquí, penso que a clave, mentres iso non se consiga, é que o traductor ou traductora reciba ese feedback, de alguma maneira. É dicir, se entrego a traducción e non sei nada máis dela, non vou aprender nada, non podo mellorar, non podo aprender, só aprendo dos informes e dos retakes, que xa é bastante, pero ata chegar aí a traducción xa pasou por varias fases nas que foi modificada, e iso, só recibir información sobre ese proceso sería valiosísimo. Claro, aí habería que ver se os estudios de dobraxe poderían implantar un sistema no que o traductor ou traductora reciba o guión axustado, o as recorded, non o guión tal e como quedou ao final despois do axuste. Sería interesantísimo. Eu teño o privilexio e a sorte de que despois de facer a traducción ocúpome do subtitulado para persoas xordas da mesma película. Entón, claro, eu ademais o que fago é coller o meu guión para ir vendo exactamente o que se cambiou no axuste, e iso para min é valiosísimo. Aprendo moitísimo cada vez que traduzo unha película e logo fago o subtitulado para xordos. Vexo que problemas había, que cambios se fixeron de axuste. Ás veces, pois, doume conta de, ostras, pois sí que usei unha expresión aquí que é un pouco dubidosa, e o director e axustador cachouma. Mil grazas, por certo, non? Cando pasa iso, e dalle unha volta, e soa moito máis natural. Entón, vou tomando nota. E iso, se o traductor ou traductora non o recibe, pois non pode tomar nota. Entón, volverá a caer nos mesmos erros, volverá a caer... É dicir, non evolucionamos. É importantísimo para nós recibir esa información, para que o director e o axustador estean máis contentos con o noso traballo tamén, porque dirán, mira, pois aplicouno. O que lle corrixín na anterior axuste, aplicouno agora, e xa non o teño que cambiar eu, non? Entón, todos máis contentos. Eu, ao fío do que dixo Rosa, claro, non pretendo... A traducción humana é humana por algún motivo. Quero dicir, ti entregas o que sabes facer para cada contexto, para cada personaxe. Entón, evidentemente, facer un corpus non significa que sempre haxa que traducir da mesma maneira unha oración, porque non funciona. Cada personaxe fala unha maneira distinta. Entón, ollo, porque, claro, a inteligencia artificial sentamos un precedente moi perigoso. Referíame máis ben a culturemas, a termos culturais que nunha sociedade normalizada o cine conseguiu xa asentar
En galego aínda estamos, pois... Incluso por coherencia interna para o cliente. Claro, Claro, cantas veces as referencias a traballos xa dobrados, por exemplo, non as coñecemos. Xa non falo de títulos de películas, que agora, grazas ao proxecto de Uxío Couto, que está aquí presente, de adobraxe.com, xa está iso máis ou menos resolto, e ademais, ese proxecto, por certo, reivindica os nomes propios da xente que está neste sector. Entón, para min é maravilloso por moitos aspectos. Pero, claro, aspectos culturais, eu referíame máis ben a iso. Vale, se vos parece, vamos cambiar un pouco de O tema. único, Ana, non sei, quedábanos as condicións laborais tamén. Non Sí, sei, a ver, aquí penso tamén que hai que tocalo, non? Sí, e tamén hai outra ferramenta que non se mencionou, que é o colectivo, non? No que vos tamén tedes aí pois, un espazo non? De refuxio e de colaboración interna, non? A Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación, fago publicidade, porque, e eu fago sempre publicidade entre o meu alumnado, porque creo que é outra ferramenta utilísima, senón unha das máis útiles, non? Porque eu vexo que hai moitísima vida dentro deses, non? Desa comunicación que tedes, e eu son unha privilexiada porque normalmente estou de observadora e vexo que hai dúbidas, que se resolven, que se discuten, que se cuestionan, non? Entón, todo isto é non? Moi frutífero, non? Vese que hai vida, non? Na profesión. Hai dúbidas, pero hai vida, non? Pero, aparte de que podedes falar, se queredes, despois un segundo, uns minutos, se nos queda tempo, non? Porque, claro, eu quería tocar unha das cuestións non? Que me parece que son moi importantes neste momento, e é que eu creo que dende a vosa perspectiva vos podedes, o mellor, pois, ter algunha idea de como se podería mellorar non? O feito de que haxa un produto de tanta calidade e tan bo, non? E que non teña, digamos, usuarios ou demanda, ou que estea relegado a uns horarios, non? E a uns espazos, non? Que non se ven, non? Cando é un material que seguiría sendo ou debería ser moi útil para seguir non? Normalizando lingüística e culturalmente o país, non? Como foi no seu momento, non? O nacemento do ente público. Entón, a parte da responsabilidade, gustaríame que cada un de vos, dende a vosa perspectiva, pois eso, que faledes un pouco de que debería facer, non? A responsabilidade que ten o ente público, e incluso, pois, esta mañá falouse de crear un departamento específico, non? De traducción, non? Contemplase todo dende arriba, ou non sei se un servizo específico para traducción audiovisual, e tamén falar un pouco do que pasa coa plataforma, non? Coa plataforma da galega.gal, un pouco, pois eso, tamén vinculado con todo ese material que pode haber aí, e que resulta de tan difícil acceso, como comentabas, non? Ao principio, que antes, claro, había a primeira, a segunda, galega e pouco máis, e entón era fácil. Agora hai que saber chegar, non? Xa non falemos das plataformas, non? Que ás veces é moi difícil saber que hai opción en galego. Entón, se podedes sintetizar e intentar dar a vosa opinión, eu agradecida. É moi breve, é unha cuestión de interese, é unha cuestión de interese público e de apostar por iso. Igual que se fixo no momento en que naceu, sobre todo eso, entre a infancia, na infancia, etc., e que se soubo crear programas, por un lado programas propios que chamaban os cativos e despois tamén programas, de produción allea, ben dobrada, dinámica, interesante, trátase diso, trátase de ser creativos e trátase de apostar por iso. Iso require cartos, pero sobre todo interese, sobre todo unha decisión política, como todo, punto. Digo brevemente para que continúen. Sí, eu opino mesmo. Quero dicir, eu creo que o tema do galego e o tema da dobraxe non existe prexuízo por parte do público espectador, non? Que poidese ter. Entón, eu creo que hai unha falta de aposta de crear, de comprar produtos de calidade, dobraros ao galego e colgalos na plataforma. Eu estou convencido, e haber unha publicidade, obviamente, porque hai un descoñecemento total. Hai un descoñecemento, unha promoción. Hai un descoñecemento.
estes días trouxen a Alex para aquí no coche desde Vigo, que está a facer o título propio de especialista en videoxogos, non? Para a industria de videoxogos. Non, ese van a facer para o ano, estaba facendo o mestrado, non? E realmente que é sensible con estes temas e tamén descoñecía, non? Esta plataforma que había unha app, non? Entón, hai un descoñecemento total desa plataforma. Entón, hai que promocionala. Obviamente, hai que promocionala e despois, obviamente, enchela de contidos que lle gusten á xente, porque a xente, así como existiu unha xeración, Shaolin é unha xeración que viu Shin-Chan, sin ningún problema, podría haber calquera outro produto e non tería prexuizos sen ningún tipo de problema. Entón, xa non sei se creo que non iría para a galega, senón para, o sea, para a TVG, senón para a plataforma galega, para que a podesen ver cando quixesen. Despois creo que tamén debería haber, bueno, tiña aquí para citar da lei esta 13/22 do 7 de xullo do audiovisual, bueno, realmente en resumo esta lei obriga a apostar, non? Polas obras audiovisuais europeas, non? E a ofertar o 15% desas obras nas linguas oficiais en galego, éuscaro e catalán. Curiosamente existen moitísimos produtos, o sea, moitísimos non que non cumpren o 15% nin por asomo, non? E, de feito, as dúas que máis ou menos están achegando algo son Netflix e Prime Video. Pero que pasa? Que os títulos desas obras non están en galego. Quer dizer, co que é imposible buscalas. Ti terías que ir produto a produto, saber se está en galego, como é o 15%, bueno, o 15%. Debe ser o 4%, o 2,5% ou 4%, é imposible. Tens que realmente ser moi militante, pero moi militante, e insistente, para realmente chegar a un produto que estea dobrado subtitulado en galego. Por outro lado, tampouco se está a cumprir a lei, porque a lei indica que debería existir un sistema de xeolocalización, de tal maneira que se Netflix estrea un produto en galego, sexa dobrado ou subtitulado, cando ti das con el en Compostela, por defecto debería che aparecer en galego. E ti despois cambialo se ti consideras que o queres ver en versión original ou en versión en castelán. Este sistema de xeolocalización non está funcionando. Por lo tanto, a traducción audiovisual para a dobraxe e subtitulación que se fai nas plataformas en xeral non está realmente xurdindo, non? O sea, facendo ese efecto normalizador que debería. É curioso que o goberno da Xunta de Galicia, sendo contrario ao goberno central, pois mesmo non diga, mira, facede cumprir a lei. Entón, facede cumprir a lei do audiovisual, que realmente sería mesmo para eles positivo, pois non o fan. Entón, é unha mágoa, porque é tal cantidade de traballo. Pero iso pasou sempre. Todas esas obras cinematográficas que se traduciron, claro, eses guións que tes ti guardados do cine galego, que traducías despois, xa non os tes. Teño o seu, que mos deses. Quero dicir que despois, incluso despois de pasar polo atril, guardaba a copia. Todo iso, quero dicir, e iso, para qué? Para qué? Porque en que sala se podría ver iso? En ninguna. En ningún. Entón, existe tal cantidade de material, non? Que realmente está desaproveitado que o poderían colgar incluso na galega, polo menos, que non o penduran tampouco, non está aí. Que de feito a Televisión de Galicia pagou os dereitos, o sea, pagou aí, aparte nos proxectos está canto pagou a TVG, non? Para iso. É deles, como que ti. E tampouco, entón non sei, eu creo que a falta é un desleixo total, non sei, que é unha mapa. Claro, eu antes falaba de acceso e o acceso haino realmente. O problema é que hoxe en día, no ecosistema do que xa se fala, disto xa se falou antes, está como enterrado. Hai que desenterrar, non? Hai que escarbar para topalo. Ese é o problema. Entón, como se fai iso visible? Non sei, non son especialista en marketing ou en nestes sistemas, non? Pero teríamos que conseguir facelo atractivo, facelo visible, facelo accesible e facelo, mal que nos pese, igual de adictivo que o resto. Igual de adictivo que o YouTube. Non? Porque eu, como vos digo, sempre teño, cando falamos disto nas reunións, teño o laboratorio na casa, teño unha nena de 9 anos e unha de 4. Intento, pero non van ao xabarín.
na tele, non escollen o xabarín, non escollen, a galega por suposto non, pero non escollen o xabarín, tampouco é témola, e intentámoslo ás veces, e poñemos, e mira o que hai aquí, non van aí, van ao que lles é máis fácil, ao que lles é máis adictivo, realmente, claro. Falamos eses termos hoxe en día, realmente. Non, pero saber que hai unha obra, unha serie, por exemplo, que dei con ela porque, bueno, curiosamente, hai uns meses fun parte do xurado de Atrae, non? Entón cheguei a ela a de 10, non? Quero dicir, traducida por Rosa Camiña, interpretada por Rubal, e dirixida. A mí parece unha maravilla, que realmente é que non se saiba, quero dicir, porque me parece unha obra de arte. Está aí, pero eu cheguei a ela porque, bueno, curiosamente, porque me mandaron para avaliala, non? Pois é unha mágoa, non? É unha mágoa. Pero traballos desa calidade saen todos os días das salas dos estudios galegos. Nada, pasas. Xa está todo dito, non? Vale. Non, disculpa, Non, quería decir isto. Bueno, se queredes, entón, nada, volvemos á cuestión laboral brevemente e despois damos paso... Ai, bueno, sí que quería dicir unha cousa, perdón. O fío do anterior... Un par delas no tinteiro, E tamén das obras que xa se fixeron, desa tradición, claro, non existe a posibilidade de vermos unha película xa feita en galego. Por exemplo, Blade Runner, non? Blade Runner, pois esa película está magistralmente dobrada, e no monólogo, bueno, o famoso monólogo, na versión en galego, fálase de, non sei que, lágrimas na chuvia. Pois na Radio Galega apareceu un programa aí o mes pasado que se chama Vaguas na choiva. Quero dicir, se nin a propia casa é coherente con esta tradición, como ben apuntaba o compañeiro Uxío Couto, que se pode esperar de nós cando temos que consultar unha referencia, pois iso, interlingüística? E non é unha cuestión, non é, non sei, unha miudeza, non, é mostra de que non existe un sistema cultural, con todo o que iso implica, de verdade, que vivimos, non sei, convenzámonos de que non existe, pero temos todo para que exista. Os vimbios están aí. Non queda máis que acabar de traballar e ter esa vontade política, porque é política. Precisamente para que se coñeza que hai que facer, pois supoño que investir en publicidade da plataforma, claro. Hoxe en día, o audiovisual vese a través das plataformas, perfecto. Pois haberá que gastar en publicidade, investir, mellor dito, en publicidade para que esas plataformas se coñezan, porque efectivamente tiña un catálogo da BBC ata hai pouco a plataforma da Galega bestial, eu creo que non o coñecía a sociedade galega, ou a serie a de Bruxas, a pakistaní, as Chureils, unha serie maravillosa, feminista, moderna, e non que se podía ver en galego e non a podías ver en ningún outro sitio, en ninguna outra lingua, pois pasou completamente desapercibida. Non sei, con todo respeto, se houbo miles e miles de euros para investir na que se chamou a primeira serie musical infantil en galego da historia, que foi Pipo Palula, que é mentira, porque evidentemente non foi a primeira serie musical en galego da historia, porque en dobraxe se fixeron 50 millóns, vamos, se houbo miles e miles de euros para iso, que non haberá para difundir a plataforma con todo o que iso implica. Eu son profe, xa sabedes, xa o dixo antes Ana Luna, non son profe de secundaria, son na Escola Oficial de Idiomas, pero penso nos meus compañeros de secundaria que están afogados coa burocracia, en fin, coas condicións de traballo. Que bonito sería, por exemplo, que da propia Galega saíse un proxecto, non sei, imaginade, a Galega ten licenzas de películas, pois varias que se emiten, pois os luns, neste momento creo que son os luns, mércores, xoves e venres, de madrugada. Penso que é cando emiten o cine, a partir das 12 da madrugada, é dicir, o día seguinte. Pois que despois moitas van á plataforma. Que bonito sería, por exemplo, acompañar esa estrea, pois non sei, de grandes películas, pois dunha unidade didáctica moi básica, eu que sei, 4 follas que se poida traballar na aula co alumnado, que lle poida recomendar ao alumnado. Tedes esta película 30 días disponible nesta plataforma de balde, pública, que é de todos. Miradia, e traballamos na aula con ela. Esta é a proposta didáctica. Os profes moitas veces hai que darnos o traballo feito por isto que vos digo, porque temos moita carga burocrática e moitas dificultades. Entón, cantas máis facilidades teñamos, mellor. Entón, conxugar Consellería de Educación con CESAC sería maravilloso. É unha proposta que non sei, penso que non custaría nada e que sería moi proveitosa para todas as partes. E para a educación e normalización cultural deste país, como non.
Vale, antes de rematar, si queredes hacer unha última intervención, pero tamén me gustaría saber se hai algunha pregunta entre o público, algo... Sí, ali hai unha... A quen estábamos esperando. Prego vos brevidade, porque sí que xa vamos moi xustos co tempo. Boas tardes a todos. Eu son Ramón Novo, por alusións os que non me conozan. E quería plantearvos dúas cuestións. A primeira, en que medida reprime para vosotros a norma, que está moi establecida, e é demasiado rígida nos aspectos, quizáis, a hora de darlle expresividade aos textos. Vosotros, como codificadores de textos, claro, cando vos salides un pouco da liña marcada pola norma, sobre todo a norma léxica, dá a impresión de que non acabades de rebuscar dentro e debaixo do que digamos, do que hai debaixo da norma para dotar de solucións diferentes ao establecido. Entón, cando se fala de rexistros e se busca salirse das mesmas estruturas e de utilizar palabras que ao mellor semánticamente non acaban de dotar de sentido todas as escenas que se producen, por exemplo, na dobraxe. Dá a impresión de que vos resgardades sempre na norma e dai non vos salides. Eu non sei se vosotros, pola vosa conta, elaborades repertorios sobre o traballo que facedes, pois ir alimentando de solucións que vos van xurdindo para, xuntalas, organizalas, e chegado o caso, pois, dispoñer dun corpus elaborado por un propio, que, non sei, en que medida podedes compartir información entre vosotros, traballando no mismo, e que sería interesante, non digo editalo, pero polo menos compartilo entre vosotros. A pregunta é, en que medida non vos deixades levar pola expresividade do idioma, en moitos casos, para vedes restringida, digamos, a vosa capacidade de expresión cando non tedes marxe para salirvos desas líneas. En segundo lugar, gustaríame plantearvos que marxe de mellora de produto final vedes desde a vosa posición como traductores ou traductores axustadores o resultado final do cine, de series e todo o material que se dobra. A ver, sí, eu son da idea de que a norma reprime moito, porque tamén nos autorreprimimos moito, dado que existe ese medo no sector, eu percibo ese medo, ou esa incerteza, isto poderá funcionar, isto será, eu que sei, na miña zona dice así, na miña familia dice así, pero claro, eu non sei se se di, pois a miña tamén, pois probamos, pois non gustou, pois aquí esta persoa di que non. Entón, moita inseguridade nese sentido. Eu, por exemplo, moitas veces tiño falado contigo, Charo, de algún sufixo que dá expresividade, por exemplo, o sufixo, non sei, mocete, cabroncete, infantiloide, pois, claro, iso non ven no drag, evidentemente, pero para min ten que estar nos guións de dobraxe, porque evidentemente é aí onde está ese, Charo nega coa cabeza, claro, é onde está ese punto de frescura, é onde está, non sei, teño aquí no móvil un grupo de WhatsApp comigo mesmo, no que vou anotando palabras que oio ao meu pai, a miña nai, ao veciño, no autobús, non son un cheiretas, non ando por aí oindo como fala a xente, pero sí que moitas veces, ostras, pero mira o que dixo, pero tal, e despois vaste dando de conta, esta persoa di así, claro, pois esta persoa desta idade, deste tipo de, máis ou menos, vas compoñendo ti. Despois, a norma moitas veces non axuda, porque o que se
recomenda desde o drag as formas máis recomendables, moitas veces non nos axudan. Por exemplo, penso nos signos do zodíaco. A ver, eu creo que non funcionan nun texto de dobraxe. Eu creo que non funcionan as recomendacións, as que aparecen como formas máis recomendables. Por exemplo, augadeiro. Augadeiro, eu creo que se resiste ao falar, ou eu que sei. Hai algunhas formas que non funcionan, que nós constatamos na práctica diaria que non funcionan. Eu son, como a norma me permite usar a forma menos recomendable, pois úsoa. Pero porque mo permite. Se non mo permite, que fago? Merda para min. Bueno, eu creo que todo isto ven de isto de se nos cinguimos a norma ou non, ten moito que ver coa historia da traducción, da dobraxe, dos famosos informes, etcétera, etcétera, etcétera. Creo que hai, durante moitos anos, non digo agora, eu non me sinto, digamos, interferida agora por iso. Os anos deronme seguridade. Entón, pero ao principio, cando empezabas e tiñas moitas inseguridades, era constante esta especie de revisión dogmática na que ti non podías rebater de ninguna maneira. Bueno, pois o mellor porque nos propios estudios non te deixaban, ou non te informaban, ou porque non chegabas a un acordo, non había esa comunicación que segue sen haber, seguramente por culpa de todos, entre lingüistas e traductores. Entón, a xente habituouse a ir sobre seguro, porque si é certo que ás veces cando te afastabas da norma, iso se isto non aparece no drag, non se pode dicir. No Volga, en tempos. Bueno, no Volga, o sea, o Volga é graciosísimo. Cando eu empecé a traducir o Volga que non estaba publicado aínda, e que estaba en proceso de estudo, cando ías aos lingüistas da tele daquela, que non son os de agora, pero naquele momento eles tiñan unhas fotocopias do Volga, ti non podías acceder a elas, ti traducías, dicíanche, non, porque isto non figura no Volga, pero ti non podías saber se figuraba ou non figuraba porque ti non tiñas o Volga. E contábanche, os lingüistas dos estudios, contábanche que ian ali, que os lingüistas saían do cuarto, comprobaban no Volga, contrastaban, volvían e dicíanlle que isto non está no Volga. A ver, estos son exercicios de poder que existen en todas as profesións e en todas as realidades. Era patético. Depois chegou o Volga, e o Volga foi a Biblia. Pero o Volga, como era algo que era un proceso de elaboración, tiña moitos erros. Pero é normal, todo iso é normal. Isto foi un proceso de aprendizaxe para todos. É un proceso que tiña que ver cunha situación sociopolítica que se deu naquele momento, non? Agora, eu cada vez máis procuro, non me refiro a afastarme da norma, é que quero dicir, a norma dá para todo, o galego dá para todo, que esta variante non se recolle no drag, é que un dicionario non o pode recoller todo, é imposible. Entón, se eu de repente descubro unha variante que a mí me gusta, e que, perdón? Pero pode recoller algo máis do que recolle. Por suposto, pero nunca vai recoller todo. Non. É que non ten ni sequera que facelo. Claro. Pero é obvio que eu digo, isto é galego, utilizo, tanto meter se aparece no drag, que o mellor despois non desaparece, ou porque non cambian no axuste, porque ás veces é unha cuestión tamén de que entra ou non entra en boca, punto, ou porque alguén tiene unha idea mellor, porque eu creo que a revisión é absolutamente necesaria, fundamental. Eu equivócome, eu meto a zoca, eu fago as cousas, eu non son perfecta. Entón, agradezo moitísimo que me corrixan. Outra cousa é que o mellor que me cambien algo que eu considero que é correcto, porque claro, todo é subjetivo. Entón, digo, a película vina eu, a película seina de memoria. Eu fun para arriba, para diante, para atrás. Eu coñezo a cara e a expresión dese señor que sai aí falando. E sei se subiu ou se baixou. Coñezo de outras cousas, e sei porque chescou o ollo. Entón, dame moitísima rabia cando me cabía algo que diste. Eu non, o mellor estou equivocada, pero non puxen aí porque me dé por non pensar, non, iso está posto aí por algo. Entón, quero que se respete iso, igual que respeto o traballo alleo. Mira, nunha película que non, vale, pois non. É como exemplo. Temos que respectar o horario laboral, temos que deixar a sala.
A verdade é que teño que pechar eu tamén un pouco, así que disculpademe que vos corte así, temos que seguir fora co debate. Bueno, eu creo que cumprimos con gran parte, non, dos obxectivos, non, que nos trouxo hoxe aquí. Agradezo vos a todos e a todas as presentas, persoas que participastes. E sobre todo creo que sí que intentamos, non, entre todas e todos, responder a algunhas preguntas, non, e sobre todo ese agora que, non, que quedaba aí como reto, como desafío, e moitas grazas de novo e ata a próxima ocasión.